Bos días. Comenzamos o pleno de 21 de decembro de 2017 cos seguintes puntos na orde do día. Primeiro punto. Primeiro, a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o pasado día 28 de novembro de 2017. Se hai algo que añadir ou se non aprobamos por unanimidade. Segundo punto. Segundo, a aprobación se procede ao proxecto de orzamento da Excelentísima Deputación Provincial para o ano 2018 e documentación que acompaña. 6 minutos o poder do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, señores e señoras diputadas, medios de comunicación e público en xeral. Hoxe, este Goberno provincial presenta ao Pleno a proposta do presidente desta institución para o orzamento consolidado da Diputación para o 2018. Un orzamento de 83,7 millóns de euros que responde por igual ás necesidades dos máis de 300.000 lucenses dos 67 concellos da nosa provincia, centrando o conxunto de investimentos para todos os veciños no reforzo das súas políticas de emprego, de benestar e de dinamización económica e social a través do impulso do conxunto do tecido productivo, das infraestructuras e dotacións públicas, así como do fomento da cultura, do turismo ou do deporte. Se ben, con respecto ao ano 2017, a cantidade total do orzamento baixa en 1,1 millóns de euros, que representa o 1,35% deste orzamento, debido a unha nova reducción nas aportacións do Estado, este presidente non permitiu que a reducción nos ingresos da Diputación afectase de ningún xeito ao conxunto de investimentos e políticas sociais que este Goberno ofrece por igual a todos os veciños. Deste xeito, dos 83,7 millóns de euros, destinamos a investimentos 45,6 millóns, o que representa o 54,4% do orzamento provincial. 11,3 millóns de euros son para o Plan Único. Con respecto ao ano pasado, hai que dicir que incrementamos en 1,3 millóns de euros os fondos do presupuesto propio destinado a esta programación, xa que no ano 2017 destináramos do orzamento provincial 10 millóns de euros. O noso obxectivo é que a dotación económica total do Plan Único para o 2018 sexa, ao igual que o ano pasado, de cando menos, de 20 millóns de euros ou incluso superar esta cantidade. Por este motivo, comprometémonos a destinar o 70% dos remanentes de tesourería que se xeren. Con estes 11,3 millóns de euros de fondos propios do orzamento da Diputación para o 2018, garantimos nos 67 concellos da provincia uns mínimos de 3 millóns de euros para emprego, 1,5 millón de euros para o servicio de axuda a domicilio ás persoas non dependentes e 4,2 millóns de euros para melloras de infraestructuras a través do POS. Trátanse das cantidades mínimas para estas programacións que deben respetar os municipios dentro da nosa aposta por unha Diputación coas persoas, social e rural e que responde por igual ás necesidades de todos os veciños da provincia. Así mesmo, os concellos terán total autonomía para incrementar estes fondos que lles corresponden para estas iniciativas. Como ano pasado, a distribución da totalidade de fondos do Plan Único nos 67 concellos, que, insisto, esperamos incrementar ata os 20 millóns, farémolo a través de criterios totalmente obxectivos. Pero a maiores destes 11,3 millóns de euros para emprego, servicios sociais e infraestructuras a través do Plan Único, tamén destinamos máis de 6 millóns de euros para emprego que se engaden ao mínimo do 3 millón de euros para o Depo Emprego. Así mesmo, se vai a continuar coa execución de 8,1 millóns de euros cos que a Diputación asume os custes laborais de 700 lucenses que estaban no paro e que atoparon traballo a través de diferentes edicións do Ben Empregado e do Depo Emprego que están en marcha na actualidade. Polo tanto, no 2018 volveremos a ser a Administración galega que máis inviste na provincia na xeración directa de novos postos de traballo. Tamén agardamos contribuir á reactivación do mercado laboral, mantendo emprego e impulsando principalmente ao sector gandeiro, así como a todos os profesionais que directamente
dependen da actividade do sector lácteo coa posta en marcha da granxa experimental a que achegamos 634.000 euros que se engaden aos fondos deste ano sumando un total de 1,3 millóns de euros, así como a posta en marcha do primeiro centro de recría de gando vacún público en España. A Benestar destinamos 6,5 millóns, a maiores do 1,5 millón que se destina ao servicio de axuda a domicilio a que permite atender a 1.800 persoas non dependentes, foméntase o benestar con outros casi 5 millóns de euros. Estes permitirán ofrecer un servicio de teleasistencia gratuita a máis de 1.500 veciños da nosa provincia, contribuir á actividade social do conxunto do tecido asociativo lugués e impulsar tamén a apertura das residencias e centros de día nos concellos da provincia, así como a construción de novos centros de maiores en Becerreá, Folgoso do Caurel, Portomarín, a Pontenova, Guitiriz e a Pobra de Brollón. Ao respecto das políticas sociais, o orzamento recolle 1,6 millóns para a Escola de Imaxe e Son, 365.000 euros para o Plan de Impulso do Campus de Lugo, máis de 200.000 euros para o ROF Codina e a Facultade de Relacións Laborais e 312.000 euros para a UNED. Todo isto supón un investimento de casi 2,5 millóns de euros no impulso dunha educación pública de calidade cando a Diputación non ten as competencias directas, pero sí unha firme aposta. Para infraestructuras destinamos 26,2 millóns, xunto ao mínimo que establecemos para o POS de 4,2 millóns, destínanse outros 22,2 millóns á mellora de estradas provinciais e municipais a través do crédito de 15 millóns e de outros 7,2 millóns para máis obras, conservación e parque móvil. E, finalmente, ao impulso do deporte, especialmente ao deporte base, colaborando co conxunto de clubes da provincia, achéganse 4 millóns, facendo que a Diputación tamén sexa a Administración galega que máis invirte en deportes nesta provincia. 6 millóns de euros son para a cultura e case 1,2 millóns de euros para o Centro de Artesanía e Deseño. No capítulo de investimentos destacan tamén os máis de 400.000 euros para o Plan Integral de Turismo coa colaboración dos concellos. En definitiva, todo isto supón que a proposta de orzamento do 2018 do Presidente inclúa 45,6 millóns de euros que representan o 54,4% para investimentos nos 67 concellos da provincia, cuxo obxectivo é fomentar o emprego, o benestar, a mellora de dotacións públicas e infraestructuras, así como a dinamización económica e social coa finalidade de aumentar as oportunidades dos nosos veciños e de atender as súas demandas. 5 minutos o vocero do Partido Popular. Moi bo día a todas e todos. Achega o Goberno unha proposta de orzamento para o ano 18, incumplindo un retraso de un mes, pero que valoramos indudablemente que sexa presentado antes de rematar o ano 17. A negociación para o orzamento dun goberno que, como todos sabemos, está en minoría e a veces hasta con dificultades de entendemento internas dentro da súa propia minoría, nace no seno dun esforzo por parte de todos os grupos políticos xa fai 2 anos concretamente, no ano 16, en donde se chegou a un acordo de mínimos e hai que decir, empezando sempre pola parte que nos une, que ese acordo de mínimos este orzamento o respeta. Houve un gran esforzo negociador que todos os grupos explicaron as súas posturas no seu momento, que pretendían marcar un antes e un despois na forma de distribuir os recursos desta institución provincial. Así, se acadou que todos os concellos da nosa provincia abandonasen unha meirande parte deles, porcentualmente, de feito, máis os que estaban nun estado de abandono que os que non, un reparto máis ou menos equitativo ou que polo menos foi aceptado por todos. Ese debate non procede agora, creo que se superou no ano 16 e, indudablemente, como non pode ser de outra maneira, respétase para os orzamentos do ano 18. Ben é certo que xo anunciamos o ano pasado. Esta institución
non é un mero cheque ou unha chequera para os concellos, non? Ten que ter o seu propio proxecto, ten que ter un proxecto de provincia e ten que ser capaz de cubrir pois eses aspectos que a nivel individual os concellos non son quen de poñer en marcha. Con ese propósito, este grupo enviou ao presidente unha serie de propostas que as máis importantes vou enumeralas hoxe aquí, que non deixan de ser unha clara presentación do que entendemos que debe de ser esa parte do orzamento para facer provincia, dando por válidas, por suposto, o plan único, que este grupo chegou a pedir nesta sesión plenaria hasta en 32 ocasións, e dando por válidas a forma de reparto. Nestas propostas, basicamente, distribuíanse en varias áreas, unha no eido de política social, outra no eido de prevención de incendios, outra no eido de agricultura e gandeiría, mar, xestión territorial, promoción económica, asistencia técnica aos concellos, turismo, conservación da natureza, cultura e patrimonio era o último dos apartados. Pedíamos que esta institución, nos orzamentos do ano 18, unha vez acadada a estabilidade nos aspectos fundamentales que citei antes, fixera ou puxera en marcha un plan de reforzo cas distintas asociacións, dándolles máis participación e transparencia. Pedíamos que se fixera efectivo o compromiso da apertura dos centros de atención a persoas maiores e os centros de día que, hasta que alguén diga o contrario, porque o pronunciamento non é claro, están dependendo a súa xestión de Suplusa, que se garantira económicamente. Levamos na parte inicial do orzamento vendendo a construción de novas residencias dende o ano 2010, ademais vendendo como un investimento social, pero 7 anos despois, ou casi 8 probablemente, cando se executen os orzamentos do 18, a realidade é que aínda non se creou ni unha soa praza de atención social. Pedíamos unha novidade no servicio de teleasistencia, pensando na súa melloría e tendo, ademais, recentemente nun concello da nosa provincia un caso en donde de ter este servicio pois sería moi importante para a súa localización, que era incrementar no servicio de teleasistencia ese sistema de xeolocalización. Pedíamos, por suposto, que se cumpliran os acordos que foron adoptados por unanimidade nesta mesma sesión, dotar de desfibriladores aos concellos, débeda pendente que temos con eles, algúns aspectos de procedimento que tamén pedíamos, como axilizar na concesión ás axudas. Moitas das axudas que levan unha consignación nominativa nos orzamentos, a tramitación excesivamente lenta e asínase a final de ano, que a inseguridade xurídica e económica que teñen para as asociacións, asumindo as competencias que teñen as institucións provinciais e tendo en conta o pasado máis recente e triste que foi para a nosa comunidade autónoma do fin de semana fatídico dos incendios. Pedíamos unha aposta clara e decidida implicando o Consorcio Provincial para a Prevención de Incendios. Creo que, ademais, debemos de ter maior protagonismo e liderar algunhas das iniciativas que levou este pleno. E o último que podemos recordar é que no que ao eido económico se refire, hai un compromiso cun os traballadores que un asesoramento xurídico desta institución dice unha cousa e outro asesoramento xurídico dice outra, contradicións absolutamente imperdonables, e vai por diante tamén que lle pido ao Goberno que se clarifiquen, porque indudablemente é dunha partida económica que estaba nos orzamentos do exercicio pasado, que está sin materializar e que hai unha obligación contraída cos traballadores e dous informes contradictorios que, ademais dunha mala imaxe, pois indudablemente temos a obligación de clarificar. Pedíamos unha implicación no que ao eido da agricultura e gandeiría se refire, casi IXPs, cos consellos reguladores. Creo que esta institución provincial ten que liderar iniciativas para poñer en valor os produtos da nosa provincia. Pedíamos maior colaboración no eido do mar, que parece nestes orzamentos que Lugo non ten mar, e si o ten, continuar con aquelas colaboracións que se puxeron hai moitos anos cas cofradías de pescadores, hoxe prácticamente esquecidas por esta institución provincial. No eido de xestión territorial, e aquí quero facer fincapé, porque se na pasadas sesións plenarias acordábamos un investimento en infraestructuras de 15 millóns de euros e para iso acudíamos a unha operación de endebedamento, non se pode decir que o presidente pon a disposición dos lucenses para amañar estradas 15 millóns de euros. Non. Esta corporación, a unha iniciativa que puxo en marcha o Partido Popular,
contraeu unha operación de endebedamento para que os futuros gobernos paguen o investimento en estradas e para corrixir unha carencia absolutamente imprescindible na nosa provincia, que é a provincia con maior quilómetros de rede viaria provincial de España. É só un dato. Se facemos unha comparativa cunha provincia que se parece bastante á nosa, salvo do mar, como é Cuenca, só para a conservación de estradas destina ao ano máis de 16 millóns de euros. É un exemplo real que todo o mundo pode contrastar e que podemos ver pois as carencias que ten esta institución e que, ademais, estes orzamentos contraveñen aquel acordo que levamos nesa sesión plenaria porque realmente non é pois vamos a darlle un caramelo ao deputado correspondente, senón vamos a facer unha aposta clara e decidida para corrixir as deficiencias da rede viaria. Nos falábamos dun orzamento de 45 millóns de euros e agora incluso o que se lle fai é recortar o diñeiro que había para a conservación de estradas. Detrás de todo isto hai moitas máis razóns que seguramente hoxe non nos explicarán, pero que todo o mundo temos moi claras. Pedíamos que se cumplira os acordos cos concellos para a colocación de marquesiñas, pedíamos un plan de dinamización demográfica e un dato moi importante, pedíamos o reforzo de servicios técnicos para a asistencia aos concellos e con algúns de vos temos falado da necesidade incluso que hai de cubrir, agora que se aproba ou que se vai a aprobar unha nova RPT, voto en falta o reforzo en aquelas áreas en donde é competencia directa desta institución, por exemplo, a asistencia técnica. Facíamos un reforzo en turismo, vostede como a min témolo ademais como alcaldesas na nosa área central de goberno. Esta institución aprobou ano pasado unha cantidade moi importante. As accións non sei onde están e se lle esperan, eu non as vin. Se as veu vostede, pódeme explicar e non me dá tempo a rematar. En definitiva, tiñamos o noso plan de provincia e temos o noso plan de provincia, porque aspiramos, obviamente, a ser alternativa de goberno. Este ano 18 creo que era un ano importante para que unha vez que tiñamos o acordo adoptado nos mínimos, poder adornar un pouco este programa, esta legislatura. É unha pena que isto non se levara a cabo. Despois está a postura do Bloque Nacionalista Galego que vou escoitar porque vai a depender un pouco de iso sí que algo histórico. Nos batemos, a verdade, facemos historia nesta institución. Eu creo que é a primeira vez que un grupo dice que vai a votar en función do que vote o Partido Popular. E se o Partido Popular vota a favor ou se abstén, a votación será distinta, porque indudablemente o que ten que acabar reconocendo é que son unha clara minoría. Perdeuse unha oportunidade histórica para facer unhos bons orzamentos, aínda que insisto que ese acordo de mínimos que con moito esforzo se pactou no 16 se respeta. 6 minutos o voceiro do partido do BNG. Bueno, para que non quede ninguna dúbida, xa digo de antemán que o BNG vai votar a favor dos orzamentos da Diputación e non teño nin idea o que vai votar o Partido Popular, non nos importa tampouco. Que digamos, nun momento dado, que temos dúbidas se votar a favor ou absternos, non significa para nada que vamos votar en función dos intereses dunha forza allea ao BNG e, sobre todo, allea aos intereses que pode ter a provincia de Lugo. O cal, non sei onde sacou esa interpretación da información, pero que quede claro, digo así directamente, non tinha pensado dicirlo, pero xa que saliu o tema, pois que o BNG vai a votar a favor independentemente do que poida facer o Partido Popular. Ben, e indo xa ao grao da intervención, intentaremos, onde que vai quitar un pouco de tensión, de suspense, o resto da intervención, o de adiantar o signo da votación, pero, bueno, non vamos a intentar xustificar a nosa postura. Evidentemente, isto para cada vez que temos este pleno, cada vez que temos que decidir a nosa postura sobre algo tan importante como son os orzamentos da Diputación, sempre temos sentimentos contradictorios. Sempre hai razóns para votar en contra ou simplemente nin sequera entrar a negociar ou a falar do tema e tamén, por suposto, unha vez que se reflexiona con un pouco de tranquilidade, sempre aparecen razóns tamén para poder
apoiar unha proposta tan importante como son uns orzamentos. En todo caso, nós o que facemos, o que fixemos hai 2 anos, o que fixemos o ano pasado e o que facemos este ano é valorar os prós e os contras, as cuestións que pode haber a favor ou en contra de ter unha postura ou a outra. Sobre todo facémolo esa valoración sobre 3 eixos principales. Por unha banda, intentamos aillarnos, por así decirlo, e separarnos de calquer sentimento de venganza que puidéramos ter. Aquí nesta institución pasaron cousas moi graves nos últimos 2 anos e medio e, lóxicamente, a hora de analizar unha postura política tan importante como esta, temos sempre que intentar aillarnos de calquer sentimento de venganza, de revancha ou do que sexa. Eso parece fundamental que son humanos en certa medida en algunhas ocasións, pero creo que temos que procurar como representantes da cidadanía por non deixarnos levar por eses efectos emocionales, por así decirlo. Nós dixéramos en algún pleno destes tan tumultuosos que houve aquí nesta casa, que algúns deixábamos as cuestións persoais cando salíamos da casa na casa, viñamos aquí a defender cuestións políticas e volvíamos a coller as cuestións persoais cando volvíamos á noite para a casa. Ese é o que intentamos facer cando decidimos. Por outra banda, tamén debemos ter moito cuidado con non utilizar algo tan importante para as persoas da provincia, para as traballadoras e traballadores da provincia, non usar os orzamentos como unha arma política. Creo que temos que tomar unha decisión en función do que lles interesa, do que é bon para eles e para elas, e non do que seña bon nun momento dado para os intereses dunha organización política que, inda que lexítimos, non deben entrar nunca en contradición cos propios intereses da cidadanía. E logo tamén, lóxicamente, dicía xa agora, temos que sempre traballar en función do que lle interesa á cidadanía. E aí entra algo que algúns, o BNG en xeral e algúns en particular, defendemos moi a fondo, que é o concepto de para que sirve o poder. O poder, para nós, é unha ferramenta para transformar a sociedade, para intentar mellorala, con errores moitas veces, para intentar avanzar cara adiante, e nunca ten que ser un medio en si mesmo. Co cal, algo tan importante como son os orzamentos non se poden usar nunca para intentar escalar no poder sin saber moi ben para que sirve ese poder ou para que se quere ese poder. E aí entra en xogo algo que nos dixo a portavoz do Partido Popular no último pleno, donde dixo algo así como que dixéramos que o BNG era máis útil na oposición que no goberno. Iso é mentira. É dicir, onde realmente hai capacidade de transformar a sociedade, de mellorala, é cando se está no goberno. O que dice o BNG é moi distinto. É que non sirve de nada estar no poder polo feito de estar no poder, polo feito de ter un cargo, polo feito de cobrar un salario, se iso non é para levar adiante as políticas nas que un cree ou para transformar a sociedade na dirección que un pensa. O estar no poder polo poder é unha auténtica aberración, é o que está levando a este país, a este Estado, pois, casi cara ao precipicio. Non se sabe o que se quere facer, só se quere manter un salario, manter un posto, manter un cargo e manter, en definitiva, un estatus de poder. Bueno, pois, escapando de todo eso, intentamos valorar os orzamentos que se nos poñía adiante e, como decía ao principio, atopamos cuestións, motivos sobrados para votar en contra e motivos para votar a favor. En contra, eu creo que é bastante evidente, xo explicábamos o ano pasado, porque máis ou menos é un proxecto de orzamentos parecido ao ano pasado, e non son os orzamentos do BNG para nada, de feito, votamos de falta, e aí sí que podemos coincidir un pouco, inda que siga de refilón que a postura do Partido Popular, un plan estratégico para a provincia. O noso plan estratégico sería vaciar, baleirar e reducir as diputacións a algo irrelevante. Ese sí é o noso plan. Pero aínda non creendo neso, como é o caso do goberno actual, creendo que as diputacións teñen a súa función, aínda dentro desa disyuntiva non hai un plan estratégico nos orzamentos que digan queremos dirixir a provincia cara a ese lado ou queremos facer cos orzamentos da diputación que a provincia avance nesta dirección. Eso si votamos en falta, é unha realidade clara, aínda, insisto, que ese non sería a nosa posición, pero tamén dentro da posición que pudera ter neste caso o Partido Socialista, tampouco a vemos. Sigue, do noso punto de vista, sin incrementarse o diñeiro que vai parar, os cartos que van parar aos concellos. É certo que se produciu unha redistribución do diñeiro que reciben os concellos moi interesante, reparten os cartos de outra maneira, pero o volumen total que reciben os concellos sigue sendo basicamente o mesmo, ou son as mesmas partidas. Non se sacan cartos, como explicábamos o ano pasado, de programas que compiten
cumpren, incluso ás veces deslealmente, cos programas da Xunta, de que debe levar adiante a Xunta, e se pasan aos concellos, que é o que pedíamos nós, senón que se manteñen eses programas paralelos aos da Xunta e non aumentan os cartos que van parar aos concellos. Non se reducen partidas, polo tanto, como poden ser as de emprego, que eu sei que é unha bandeira deste goberno, e nós, legítimamente, pois temos dúbidas que a Diputación teña que entrar en políticas de emprego, por exemplo. Pero, bueno, en fin. E, aparte diso, pois tamén síguese mantendo, que tamén o dicíamos o ano pasado, un forte volumen de diñeiro que sigue repartindo por criterios discrecionales. Ben, aquí sí é certo que hai un matiz importante que incluso influye no noso voto, que é que defendemos ou dicíamos sempre que para eliminar a discrecionalidade no reparto de fondos públicos debe facerse de forma paralela en todas as administracións. Desde logo, non é moi xusto que a Diputación avance cara ao reparto obxectivo de fondos, mentre que as outras administracións fan o camiño contrario, precisamente. É dicir, así atopámonos que hai concellos que da Diputación reciben a partes iguales ou que corresponde polos seus parámetros e logo veñen as outras administracións e só lhe dá a unha parte. Concellos que se financian doblemente e concellos que só se financian pola Diputación. Co cal entendemos que é moi difícil eliminar esa discrecionalidade se non se fai de forma paralela en todas as administracións. De feito, e repetimos non a demanda que facíamos o ano pasado, ou neste caso o presidente da Diputación, o Partido Socialista, o goberno actual da Diputación, que use este 30% de remanentes que poida quedar como reparto discrecional por parte do goberno, precisamente para intentar paliar eses agravios comparativos que recibimos os concellos da provincia por parte da Xunta e do goberno central, sobre todo da Xunta. É unha ferramenta como outra calquera para intentar limar esas cuestións. Dicía que tamén, lóxicamente, hai, a parte dos motivos para un voto en contra, tamén hai motivos ou aspectos que nos levan a facer ou a efectivizar un voto basicamente, o cambio de filosofía na política orçamentaria que se está na Diputación, que se deu ano pasado, e que se vai a consolidar, a palabra é clave, eu creo que é moi importante, que por segundo ano consecutivo se tire nesa liña. Nós pensamos que esta forma de repartir os fondos públicos, esta forma de decidir canto recibe cada concello, ao final que vai obrigar o resto da administracións a seguir un camiño similar porque non hai outra fórmula. Antes despois a cidadanía entenderá que non se pode repartir cartos públicos de outra maneira. E logo parece moi importante insistir en que na Diputación de Lugo se siga este camiño, porque ao final vemos que nos únicos lugares onde hai esta política orzamentaria é onde o delegado ten capacidade de decisión. Porque, claro, aquí, desde o Partido Popular, falase moito das bondades do Plan Único, pero gustaríame saber que Plan Único teñen na Diputación de Ourense, e propuxos, por parte da oposición. Sin embargo, non hai nada que se pareza nin de lonxe a un Plan Único. Naqueles sitios onde se goberna con maiorías absolutas, onde o BNG non ten capacidade de decisión, non hai nada que se pareza a isto. Isto existe na provincia de Lugo, na Diputación de Lugo, isto existe na Diputación de Coruña e isto existe na Diputación de Pontevedra. E para de contar, e acabouse, non? En todo caso, poderase fazer ese tipo de propostas cando onde un goberna con maioría absoluta, pois se leva adiante. Bueno, aparte de que significa, como dicía antes, que a consolidación dunha nova filosofía de reparto de cartos, está tamén, o compromiso, neste caso, por parte do Goberno, de que non só se van conservar as cantidades para repartir de forma obxectiva aos concellos, senón que incluso posiblemente se vayan a incrementar. Cando menos que as porcentaxes que se van usar de remanentes, que é unha parte moi importante do financiamento deste plan único, se van manter os mismos co ano pasado, tendo en conta que hai menos compromisos adquiridos anteriormente con concellos, pois nós esperamos que o plan único do ano 2018 supere o do 2017. E xa remato, a última cuestión,
tamén que para o BNG políticamente é moi importante, quizás incluso máis que este pleno, que vai ser aquel pleno onde aprobemos o que é o regulamento dese plan único. O ano pasado dicíamos que fora un regulamento moi aprobado moi apresuradamente, que o importante era poñer en marcha o plan único e non nos paramos, ao mellor, o que deberamos pararnos no que é o propio regulamento do plan en si mesmo, non? Tanto nos criterios de reparto como o que é os límites que se poñen aos concellos, etc. Aí nós defenderemos que aumente a autonomía local nese reparto de fondos e que se avance nese sentido en que darlles de forma práctica a maioría de idade aos concellos que xa teñen, eu creo que xa deberán ter suficiente madurez para poder decidir como queren gastar o seu diñeiro. Deixo outra parte para a segunda intervención, cando me toque. 3 minutos o vocero do Goberno. É certo que o Partido Popular nos presentou unha serie de actuacións das cales hai que dicir que a maioría son competencias da Administración autonómica. O feito de presentalo aquí, ao mesmo tempo, nos están recoñecendo que a Xunta de Galicia non está cumprindo cas súas funcións. Nos 5 folios que nos presentaron están pedindo que fagamos o que é a competencia da Xunta e facemos moitos, pero o orzamento da Diputación tamén dá para o que dá, non dá para todo. Polo tanto, nós preguntámonos realmente para onde van destinados os cartos da Xunta de Galicia en Lugo. Eu creo que o mellor protagonismo que pode ter hoxe aquí calquer grupo político que está na oposición nesta corporación é precisamente votar a favor da proposta do orzamento do presupuesto. Por iso me gustaría que reflexionaran no sentido de si ustedes saben como lle van explicar aos veciños desta provincia que non van a votar a favor de destinar un mínimo de 9 millóns de euros para a posta en marcha de novos postos de traballo para os nosos veciños, ou que non van votar a favor de destinar un mínimo tamén de 6,5 millóns de euros que van a ser destinados a aumentar o benestar dos nosos veciños e atender aos que máis o necesitan a través de servizos sociais como o SAF, a teleasistencia ou as prestacións que ofrecen determinados colectivos sociais desta provincia, ou que non van votar a favor de destinar 634.000 euros para a construción de unha granxa experimental que vai levar a cabo proxectos que, sin duda, van a redundar beneficiosamente nos gandeiros da nosa provincia. E como esas, outras cuestións, como destinar 2,5 millóns de euros para fomentar a educación pública de calidade na nosa provincia en colaboración coa USC e coa UNED, ou destinar 11 millóns de euros a novas infraestructuras, detraendo xa precisamente os 15 millóns de esa operación de crédito que se formalizou e que nos vai a permitir mellorar estradas provinciais, municipais ou outras dotacións públicas que redundan, sobre todo, en beneficio de todos os nosos veciños. E como a eso, outros 3 millóns para achegar a cultura e o deporte aos nosos veciños e tamén para poñer en valor os nosos múltiples recursos que, como decía, aí coincidimos na importancia que ten o sector de turismo como un gran xerador de riqueza e de actividade económica é o fundamental, quero dicir, de achegar 11,3 millóns aos nosos concellos a través do plan único da Diputación, así como para comprometer o 70% dos remanentes que se xeren da liquidación do ano pasado. Eu, desde logo, pídolles nese sentido que reflexionen, porque o orzamento que presenta o presidente desta Diputación intenta responder por igual aos máis de 300.000 veciños desta provincia e teñen que recoñecer que nunca se apoiou tanto aos concellos e que nunca se os apoiou tanto e por igual que nunca tampouco se apostou tanto polo emprego, que é unha cuestión que a día de hoxe sigue preocupando a moitos dos nosos veciños, por desgracia, e que tampouco é competencia desta institución, pero que o facemos
convencidos porque sabemos do importante e o necesario que é. En servicios sociais estamos a aportar unha cantidade de diñeiro tamén cando as competencias son da Xunta de Galicia, porque nós, evidentemente, os PIEs temos que llos solicitar á Xunta é a que é competente, e se non funcionan, eu dígolle que no momento en que teñan aprobados os PIEs, no que se refería ás residencias que todavía non están postas en marcha, pois no momento no que teñamos os PIAs de estas residencias, asegúrolle que vai haber dotación orzamentaria e que se van a abrir, porque o que estamos deseando, e creo que, ademais, aquí todos os grupos políticos, é precisamente darlles eses servicios aos nosos veciños, e se non funcionan, pois creemos, desde logo, que é porque a Xunta non está a facer o traballo que debería. Onte, varios medios de comunicación se facían eco e titulaban de que Galicia suspendía en servicios sociales. Literalmente, pois decía: Galicia empeora la media estatal en la mayoría de los índices medidos, registra una puntuación de 4,15 puntos sobre un total de 10. Con esa nota, Galicia se sitúa en el 13º puesto de las autonomías españolas en cuanto a desarrollo del sistema público de servicios sociales, según la Asociación Estatal de Directores y Gerentes en Servicios Sociales. É dicir, non é que o digamos os políticos, non, son os informes. Eu, por poñer algún exemplo, ademais, que seguramente ustedes en moitos concellos que goberna tamén teñen, no meu concello, en Trabada, en dependencia, temos a día de hoxe unha lista da garda de 6 personas, e que serían pois un total de 220 horas, algúns deles pois dependentes de grado 3, gran dependentes, e que levan esperando máis de un ano desde que presentaron a súa solicitude, porque se tarda en valorar. A única forma que temos de atendelos desde o Concello pois é a través da prestación do SAF básico que financiamos dende a Diputación de Lugo, e facémolo convencidos no sentido de que hai que atender a esas persoas e tamén atender e darlles resposta ás familias destes dependientes. Estamos apostando por isto. O noso proxecto, que votaban en falta tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Popular, sin duda, creo que é evidente con estes datos que está basado no fomento do empleo e dos servicios sociales, sin ser a nosa competencia, ao tempo que estamos a atender as nosas competencias como a colaboración cos concellos ou as melloras que pretendemos e estamos facendo nas estradas provinciais. Eu creo que isto o deben recoñecer, polo tanto, insisto en aprobar por unanimidade, xa que temos o voto favorable manifestado por parte do Bloque Nacionalista Galego, este orzamento que presenta o presidente desta institución. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Eu lamento profundamente que non analizara con calma as propostas que fixo este grupo, que non só non as analizou, sino que pola afirmación que fixo non nos queda outra interpretación posible que a que non se leeron, non? Porque é indudable non só que non son competencias de outras administracións, sino que, ademais, son acordos que respaldou unánimemente esta corporación. Os veciños desta provincia sabe que nós non votamos en contra ou non fan a interpretación como vostede lle gustaría que fixeran por unha razón moi clara. Os veciños desta provincia saben como gobernaban vostedes cando tiñan maioría absoluta nun pacto co Bloque Nacionalista Galego. Sabe como se repartía o diñeiro en cousas absolutamente prescindibles e sabe tamén, xa que prefire levar o debate á asistencia ás persoas dependentes ou aos servicios sociais en xeral, que esa lei que aprobou o Partido Socialista, a Lei de Servicios Sociais do ano 2008, que foi, ademais, desenvolvida por un decreto no ano 2012, é dicir, non é, eso sí que non o dice un medio de comunicación ningún político, é unha lei que a súa correspondente forza vinculante, non? Esta institución, cando xa que saca un exemplo tan clarificador, que as persoas que están esperando a valoración da dependencia e que pasaba co servicio de axuda no fogar básico, pois, mentres que todas as deputacións galegas
cumpliron ese decreto do ano 12, esta institución declarouse na absoluta insumisión, así o estilo Puigdemont, ou xa que estamos en eleccións catalanas, e pasouse a Lei de Servizos Sociales que votaran no Parlamento o decreto de Servizos Sociales, pois máis ou menos polo mismo lugar onde se pasou Puigdemont a Constitución Española. E mentres que cada concello tiña que recibir a axuda económica para o SAF básico da institución provincial, pois esta institución deulles as espaldas. Iso, que é responsabilidade nosa explicalo, e así o fixemos cos veciños e veciñas, sábeno como os concellos, e se non vostede invito aí a facer unha comparativa do que recibía o seu concello, máis ou menos, co mismo número de dependentes. É verdad que a población é envellecida, pode que incluso teña algún máis, se o compara cos últimos 3 anos, o que recibía antes e o que recibe agora. E os veciños, que evidentemente teñen unha capacidade intelixente suficiente como para poder sacar as súas propias conclusións, saben que o único que cambiou foi que hai un goberno en minoría. É indudable que os veciños teñenlle que estar moi agradecida ao vicepresidente, porque tamén iso hai que poñelo en riba da mesa, non? Que foi o que marcou un antes e un despois nesta institución. Eu non oculto o meu agradecemento e sempre que teño ocasión dígollo públicamente, porque nos permiteu ser útiles. Porque eu aí discrepo do Bloque Nacionalista Galego. Eu creo que un grupo é moito máis útil no goberno. É dicir, o Bloque Nacionalista Galego creo que perdeu 8 anos a oportunidade de ser útil á provincia e considérase máis útil na oposición. Non, nós creemos, de feito, o curto espacio de tempo que tivemos responsabilidades de goberno, tomamos decisións como a gratuidade do servizo de teleasistencia, non? Que para o convenio cos concellos, ou o incremento de máis de 650.000 euros no servicio de axuda no fogar. Iso son decisións, non é demagoxia, están aí nas actas, porque dentro do goberno sempre se ten oportunidade de ser moito máis útil que na oposición. O resto é engañar a xente. Dito isto, e partindo da base de que o ano 2016 e poño en valor ese esforzo de intentar restablecer a normalidade nesta institución, ese esforzo de darlle estabilidade ao tecido asociativo, que é indudable que precisan os orzamentos desta institución, permitir paliar esa discriminación tan brutal que 8 anos de absolutamente sequía económica desta institución sufriron, porque hai que dicilo alto e claro, sufriron moitos concellos desta provincia, porque tiñamos a un líder político, o que ahora se define como besteirismo, que aínda sigue estando presente, probablemente máis ca nunca nesta nova era, pois tiña unhos obxectivos que non eran traballar pola provincia, eran traballar por outra cousa. Iso é a realidade. Agora, gracias a todas esas circunstancias que me vin na obligación neste segundo turno de poñer en riba da mesa, temos un orzamento moito mellor que o que había en anos anteriores. Por esas circunstancias e por esas persoas que, pois, con un criterio claro e decidido, dixeron, nós así non seguimos. Iso foi o que pasou. Agora, cal é a segunda parte? Eu, o Bloque Nacionalista Galego, indudablemente, non quería ofendelo ni moito menos. Eu leín, entrecomillado, nunha nota de prensa que decía que iban a facilitar os orzamentos e que o seu voto non o tiñan claro que iba a haber en función do que dixera o Partido Popular. Comprenderá que iso a nosotros enorguñécenos, non? Que se nos tome como referencia e en función do que nos votemos, voten eles. Que iso é o menos importante. O máis importante é o que dixo no seu turno de palabra, non hai un proxecto de provincia, o seu obxectivo realmente é vaciar de contido a deputación e que seña simplemente un reparto equitativo de fondos. Indudablemente, dixo moitas razóns, non sei se para votar en contra, pero, dende logo, para unha abstención, probablemente habrá outras razóns que nós non coñecemos e os veciños e as veciñas desta provincia tampouco, que lles leva a votar o voto favorable, porque se non anunciara o voto nesa primeiro uso da palabra, calquera veciño que o escoitara chegaría á conclusión de que eses presupostos non lle gustan moito ou que, como mínimo, os considera mellorables. Nós estamos aquí para mellorar. Os acordos aos que chegamos nos 16 e nos 17 non vamos a renunciar a eles, pero temos a obrigación de dicirlle á provincia de que queremos máis, que se cumplan os acordos plenarios, que eu creo que é algo que non debería de ser ni siquiera discutible, porque se agora decimos sí, por que 3 meses despois decimos no? E respecto ás residencias, que eu creo que tampouco está de máis volver a poñer este tema
En análise, hasta agora a Deputación, excepto cumplir o decreto de servicios sociais, excepto cumplir cos proxectos das entidades asociativas, ás que, indudablemente, hai que agradecer todo o que traballan na nosa provincia, o resto invirteu en cemento, en hormigón, para facer unhos edificios. Agora están, dice usted, que pía? Compre a pregunta. Que pía se está referindo vostede? Porque están hasta casi pedindo 2 pías por cada edificio. O pía que solicita a Deputación, o pía que solicita a Suplusa, que xestión queren para esa residencia. Dice que cando se decida dotarán orzamentariamente. Pero se hoxe estamos aprobando os orzamentos, é o momento de saber e de garantizar a xestión pública das residencias, porque foi unha decisión que acordou tamén unánimemente esta corporación, e se se cambia de criterio, os veciños deben de saber, e tamén a cantidade orzamentaria suficiente para poñelas en marcha e para atender a nosa xente maior. Nos sempre demostramos, nunha era, ademais, tan convulsa e nunha era en donde había moitos convites a ser grandes demagogos, intentamos ser absolutamente responsables. Sempre lle demostramos ao presidente que tiñamos unha voz única e que tiñamos palabra, que iso é algo absolutamente importante, e que non tiñamos ningún ánimo de venganza, que iso xa é innecesario dicilo, porque evidentemente aquí vimos a traballar como cargos públicos e os sentimentos hai que deixalos na porta da súa casa cando un sale. Nos, nestes orzamentos, vámonos a abster, porque respeta o acordo de mínimos, pero é certo que temos que criticar que perdimos unha oportunidade para seguir avanzando no que esta institución debe ser para a provincia. E nós, indudablemente, como a forza maioritaria, como decía o Bloque Nacionalista Galego, estamos aquí para pedir melloras, para pedir máis e para pedir, especialmente, e remato xa, que se cumpla o que decidimos que sí os 25 deputados, porque senón, e xa nesta legislatura houbo que facer bastante esforzo para decirle a xente que somos persoas normales, porque a veces solo con ver un pleno xa máis que santiguarse pensaban que éramos xente extraterrestre, por todo o que se viveu aquí. Se agora aprobamos unha cousa e o día seguinte dicimos a contraria, pois quedamos nunha posición bastante difícil de explicar. Solo pedíamos eso, que se cumpla o que se decida aquí e seguir mellorando. Mágoa que non se tivera en conta que se perdera esa oportunidade. Pero, aínda así, e aí agradezco ao presidente, o acordo de mínimos, que non sei se a palabra é que impuxo, pero, dende logo, que exixeu o Partido Popular no ano 2016, respétase. E iso, permítame que unha vez máis o poña en valor. 3 minutos o Celo Benega. Ben, eu non vou intentar explicarlle á señora Candia o concepto que temos algúns de autoridade ou non autoridade ou de estar no poder ou non, porque eu sei que normalmente desde enfrente, desde o Partido Popular, calquer cousa vale con estar no poder. Calquer cousa vale. Comprar, vender, é igual. Con tal de ocupar o cargo, de ter o posto, de ter o salario, de ter esa cuota de poder, xa está. Algúns non pasamos por eso. Non pasamos, e creo que o demostramos sobradamente cando tivemos a ocasión. Se estamos no poder é para facer as nosas políticas. Estar no poder simplemente para cobrar a fin de mes, non. Non, eso non. Agora, si comparto con vostede que de onde se cambian realmente as cousas é desde o poder. Si, señora, iso é certo. Pero desde o poder para facer a política na que un cree, non para cobrar un salario a fin de mes. Ese ano creemos algúns e penso que o seguiremos defendendo hasta o final. E doulle a razón en que é certo que pensamos que os orzamentos son mellorables. Creo que é algo evidente, non son os orzamentos do BNG. Non cumplen a filosofía que nós pensamos que deben ter as diputacións ou hacia onde deben camiñar as diputacións. Iso é evidente, é real, é certo, clarísimamente. Sábese perfectamente que nós defendemos que as diputacións son totalmente anacrónicas e non deberan existir. Aquí hai uns orzamentos para que as diputacións sigan existindo, co cal son criticables pola nosa parte. Pero que vamos facer? Habendo un goberno en minoría porque non cumple a filosofía que nós defendemos, cando menos a nivel teórico, hasta que podemos leválo á práctica, vamos deixar a Diputación sin orzamentos? Ou que é peor? Vamos deixar a Diputación para que os orzamentos caian en mans do que pode exixir o BNG, o Partido Popular ou algún diputado que se poida soltar do Partido Popular? Pois non. Tenemos que actuar con responsabilidade. En todo caso, non sendo unha filosofía que nós defendemos, pois que cumpla uns certos mínimos. E miren, é tal o cambio que se produce na filosofía orzamentaria
non só en Lugo, senón tamén nas outras diputacións onde o BNG ten capacidade de decisión, que valoramos, este grupo político valorou que non podemos quedar fora, que o normal é defendelo con orgullo de que a Diputación de Lugo ten uns orzamentos que levan unha filosofía que leva o sello do que pensa o BNG hacia onde deberan camiñar. Non na profundidade que deberan, é verdade, totalmente certo, o mundo non se cambia en 2 días tampouco. E vamos poquinho a pouco. E creo que o paso que demos, que se consolide este ano, é moi importante e nós valoramos que o BNG ten que estar aí. Ben, dicía a señora diputada de Economía que dixo unha frase que nos ven dar a razón en todo o que defendemos nós. É dicir, sen ser a competencia da Diputación. É que esa é a clave do asunto. É que non nos damos conta que cando a Diputación toma programas que non son competencia delas e gasta moitos cartos neses programas, ese diñeiro estáse restando a onde deberan ir dirixidos, que é aos concellos que teñen máis necesidade. Cando nos metemos a competir nun programa que a Xunta de Galicia, estamos sacando diñeiro a concellos que necesitarían para poder salir adiante. É que ese é o que ás veces non paramos a pensarnos. E se a Xunta de Galiza está para facer un traballo, ten que facelo, porque non o faga, sempre que non seña algo de supervivencia humana, por decirlo de unha maneira, pois non pode meterse outra administración a competir con ela. Nós creémoslo así e seguiremoslo defendendo. Pero, bueno, nós somos 2 de 25. Tenemos que poñer, axudar no que nós poidamos ou defender as nosas cousas hasta un certo límite e logo colaborar para que haxa un goberno, uns orzamentos para que o diñeiro da Diputación poida chegar á ciudadanía, como dicía nun principio. Tamén, xa remato, que quede claro tamén que este voto favorable aos orzamentos é simplemente algo que se produce hoxe e remata hoxe. Non hai ningún tipo de acordo, ningún tipo de goberno paralelo, por decirlo de unha maneira, que se vai a estender máis alá de hoxe. É dicir, nós hoxe vamos votar os orzamentos e a partir de aí vamos facer unha oposición, eu penso, incluso máis dura, porque nos vamos sentir máis responsables aínda do que faga o goberno con estes orzamentos. Porque a nosa intención é seguir facendo propostas, que se cumplan as propostas que se fagan e se aproben, por suposto, que se cumplen, que se executen, e, desde logo, velar porque a execución dese orzamento seña o máis xusta posible. E logo insistir no que dicía ao principio de que intentaremos mellorar dentro do posible e espero que seña, porque creo que deberá ser por consenso, ademais, o que é o propio regulamento do Plan Único. Un regulamento que lle afecta a todos os concellos da provincia, penso que deberá ser aprobado pola unanimidade deste pleno. Nós traballaremos nesa línea, propoñeremos o que temos na cabeza de que deberemos cambiar, sendo conscientes que posiblemente non todas as propostas se poidan levar á práctica ou sean aceptadas polo resto de grupos, pero, bueno, intentaremos poñer o noso grau de area construtivo para intentar facer un regulamento que seña máis eficaz e eficiente deste plan único que tan interesante nos parece como cambio da política da Diputación de Lugo para o futuro. Un minuto, vocero do Goberno. Se facemos unha comparativa co presupuesto da Xunta de Galicia, que é de 9.487 millóns de euros, o presupuesto da Diputación é menos do 1% do presupuesto da Xunta, concretamente o 0,8%. E o que veñen a pedirnos con estes 5 folios realmente é que asumamos as competencias dela. Algúnas, evidentemente, como dicía, temos que asumir, porque quen as ten que asumir realmente non o fai, pero este listado o que teñen que facer, e o que lles pido que fagan, é que llo reenvíen ao presidente da Xunta de Galicia, porque, honestamente, creo que se equivocaron de administración na que presentalo. Hai que recoñecer que a verdad que deron un paso presentando aquí e que, ao mesmo tempo, reconocen que a Xunta non fai o que ten que facer, pero, como dicía, nosotros con un orzamento do 0,8% da Xunta estamos atendendo as nosas obligacións, colaborando con todos os concellos e colaborando
por igual e a maiores estamos invertindo en servicios que non son da nosa competencia. E aquí tamén quero dar outro dato, porque 9 millóns para empleo, 6 millóns e medio para políticas sociais, en total 15 millóns e medio que representa casi o 20% do orzamento provincial para dúas das grandes preocupacións dos nosos veciños e o facemos convencidos de que, a pesar de que non é a nosa competencia, estamos facendo o correcto, porque os nosos veciños, evidentemente, merecen ter as mesmas oportunidades e ser atendidos para mellorar a súa calidade de vida no rural. Eu non sei se estes 20 millóns lle sigue parecendo pouco, a pesar de non ser a nosa competencia. En canto ao asunto de as residencias, decirlles que, evidentemente, contestamos os requerimentos dos PIAs, daqueles que non los piden por escrito e daqueles tamén dos que nos chaman desde a Xunta de Galicia para pedir que renunciemos á súa solicitude. Contestámoslos todos. Entonces, que manden os PIAs, porque vostede tamén sabe perfectamente que se poden facer modificacións orzamentarias, precisamente para dotar de fondos e, de unha vez por todas, abrir as residencias e darlles eses servicios aos nosos veciños que, insisto de novo, estou segura de que é o que queremos todos os grupos políticos aquí representados. Pero tamén quero remarcar outro dato que decía ao principio, porque, aparte deste 20% que destinamos a competencias que non son propias de a Diputación e que realmente van destinados a empleo e a servicios sociales, destinamos tamén outros 45,6 millóns a investimentos que representan o 54% deste orzamento, coa finalidade, como decía, de dar resposta e atender as demandas dos nosos veciños. Eu creo que hoxe perderon ustedes a oportunidade de demostrar o seu compromiso cos veciños desta provincia, votando a favor dun orzamento provincial, pensando nos veciños desta provincia. Moitas gracias. Ben, debatido os presupostos, eu que quería facer unha pequena reflexión, non? E eu pediría a responsabilidade política a todos os diputados, porque creo que son os presupostos que teñen un marcado acento de lucense. Eu creo que nese aspecto todos os diputados deberemos salir de aquí con a unanimidade. Son os presupostos nos que baixan un pouco por as chegas do Estado, ainda así aumentamos a inversión, reducimos o gasto corrente e parte do 55% destes orzamentos se van dedicar á inversión, non? E creo dicir desde aquí que somos a Administración, que competencias ou sin elas estamos facendo un maior esforzo en emprego, estamos facendo un maior esforzo en servicios sociais e en infraestructuras. E dou as gracias desde aquí ao BNG por o apoio a estas contas e dicirlle ao Partido Popular que vostedes non defenden a Lugo, non defenden os lucenses, porque todas as propostas que fan son competencias da Xunta. E niso ten razón hasta o señor diputado do BNG cando dice que podíamos destinar ese diñeiro a outras cousas. Pero que sería desta provincia se realmente a Diputación non fixera esas políticas de emprego, de servicios sociales ou de infraestructuras? Que a maior rede viaria de carreteras e nos sentimos que incompetentes para levar a cabo todo, é imposible arreglar todos os kilómetros de carreteras que temos. Creo que é fundamental mellorar eso. Sempre preocúpense un pouco por poñer a hemodinámica en marcha. Outro día un amigo meu que lle deu un infarto e tuvo que ir a Coruña, chegou de milagro. Claro, eran horas de oficina. Preocúpense polo AVE, polo intermodal, que non, como lle dixeron aos nosos compañeros, nada de nada nos vindeiros anos. Preocúpense polo corredor da costa. Salimos a kilómetro por ano. E usted, que moita xente que é da Mariña, que o ve como a min, é dicir, levan anos sin facer nada. 12 anos levan sin facer nada. Así que creo que por responsabilidade política eu digo que deberán votar a favor destes presupostos, que son, creo que, bastante máis equitativos e máis redistributivos que ningún de outra administración. Así que nada, pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra non hai. Quedan aprobados inicialmente os presupostos. Segundo punto. Terceiro.
Proposta de aprobación se procede ao acordo da Mesa de Negociación de 1 de decembro sobre sistema de avaliación do desempeño, procedimento de revisión da avaliación individual e creación dunha comisión técnica de revisión da avaliación, proposta de consolidación do sistema de carreira e proposta de revisión e modificación parcial da relación de postos de traballo da Deputación Provincial. Non sei se queren debate. No, tomo a palabra solamente para decir que agradecer aos sindicatos a participación nesta negociación, que foi unha negociación con cesións por todas as partes, e agradecer a unanimidade do acordo e, pois, decir que esta é a aprobación inicial, que parece me dixeron que había algún escrito xa presentado xa mañá de que había algún tipo de reclamación. Estamos a aprobación inicial, estudiaremos todas aquelas cousas que cheguen para a aprobación definitiva, que se traerá cando cumplan os plazos, e unha vez que se estudien as diferentes alegacións que se fagan. Agradecer tamén ao resto de grupos políticos que aproben ou se absteñan neste tema, pero nada máis. Non sei se é unanimidade ou pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada inicialmente a RPT. Cuarto punto. Proposta de... A ver, votos a favor da aprobación da RPT? Abstencións? Queda aprobada inicialmente a RPT. Non se ausenten do pleno, sin permiso. Cuarto punto. Cuarto, proposta de bases específicas para a provisión do posto de secretario interventor do Servizo de Cooperación e Asistencia a Concellos reservado a funcionarios da Administración Local de Habilitación Nacional. Non sei se que hai debate. Apoiamos a proposta e renunciamos a debate. Unanimidade, entonces. Quinto punto. Quinto, aprobación se procede da proposta de sustitución de investimentos declarados financieramente sustentables. Igual que o anterior, tamén votamos favorablemente e non precisamos debate. Unanimidade. Sexto punto. Sexto, aprobación se procede á venda de convenio de subvención directa excepcional outorgada a Raiolas co obxecto de colaborar na financiación de legalización e adecuación do edificio para centro de día para persoas con TEA, anualidade 2016-2017. Debate. Bueno, simplemente facer unha intervención moi breve, non sei se... Vale, pues. Simplemente anunciar o noso voto a favor desta adende, porque, bueno, entendemos que xa por fin permitiralle unha bomba de oxíxeno a Raiolas que, bueno, parece que empeza a ver a luz ao final do túnel no que estuvo metida, non? Para poder adecuar o local do campus que se lle cedeu por esta Deputación no ano 14. Eu sinto que lle tocara a vostede, señora López Izquierdo, buscar solución a esta situación, pero, bueno, tamén teño que dicir que me alegro, non? Porque, por fin, bueno, pues despois de 4 anos nos que por distintos devenires se levaba de alguna maneira tirando de freo nesta situación, pois alguén pisa o acelerador. Eu isto digo en base ao que comentaba o pasado lunes na comisión que tivemos para abordar este tema, no que aclarou que xa se estaba xestionando dende a Deputación esa condición que pon o Concello para poder dar licencia a Raiolas para adecuar ese local de cesión do terreno, do vial, que dá acceso a este centro e que tamén a Deputación vai a facerse cargo das obras de urbanización, algo que tamén xa lle pedimos tamén desde este grupo. Bueno, pois nada máis pola nosa parte, confiamos en que sexa así, en que unha vez que pisou o acelerador, pois non levante o pé e que vaya todo ben para o ben da Raiolas como asociación e do colectivo que sufre TEA. Nada máis, moitas gracias. Nada, voto favorable igual que na comisión.
Voceira. Moitas gracias. Bueno, agradecemos o voto favorable, pero sí me gustaría deixar constancia de que o acelerador non é que se puxera agora, porque viñera eu e puxera o acelerador vense poñendo dende xa fai anos por parte do Concello e por parte desta Deputación para intentar adecuar as condicións para que ese edificio, para que esa gardería do campus pudera ser, por fin, legalizable a intervención necesaria para convertilo nun centro de día para persoas con TEA. As dificultades que se foron atopando, como ben dixo, foron moitas e variadas. Sí que me gustaría, parafraseando algo que se dixo aquí, os lucenses saben como se facían as cousas cando o goberno estaba nas maus do PP e eses atrancos, esas bases que están aí foron as que se levan intentando resolver e adecuar nestes 2 ou 3 anos. Entonces, o acelerador non é que se puxera agora, efectivamente vense os froitos de todo o que se leva facendo durante este tempo. Efectivamente, con esta adenda que se propón agora, se amplían eses plazos para que esa subvención poida ser executable e esperamos que no ano que ven poidamos xa empezar a ver as obras deste centro de día que tan necesario é na provincia e que tamén, por facer unha alusión ao debate anterior dos orzamentos, teñen que promocionar as entidades que se responsabilizan destos temas e a Deputación para poder resolver eses servicios, porque os demais siguen sin estar. Moitas gracias de todas formas. Tendo que hai unanimidade, pasamos ao seguinte punto, sétimo punto. Sétimo, moción do Grupo Provincial Socialista contra o desmantelamento do Servicio de Correos na provincia de Lugo. 6 minutos o voceiro do PSOE. Moi bons días, señor presidente, señores diputados. Como moi ben saben, xa non é a primeira vez que se trae esta moción ao pleno da Deputación, como tampouco é a primeira vez que se defenden mocións nas que reivindicamos a supervivencia dos servizos públicos que están empeñados está o PP en botar abaixo. Lembrolles que en marzo do 2016 se levaba a este pleno unha moción na que se solicitaba a restitución dos servizos do Servicio Estatal de Correos e Telégrafos e volvese a traer porque un ano despois non é que non se adoptaran medidas, sino que se recurtou 1/3 do seu presuposto. Nos orzamentos xerais do Estado pasamos dos 180 millóns de euros aos 120, polo tanto, hai un recorte de 60 millóns de euros. A parte económica é importante, pero non é a única, porque isto, como moi ben saberán tamén, redunda na precarización do servicio de correos e redunda tamén na reducción deste servicio, sobre todo na calidade da prestación do mesmo. Volvo a recordarlles tamén que no ano 2000 Correos se converte nunha sociedade anónima de capital 100% público. E a partir de aí todo foi un desastre. Todo foi un desastre porque as condicións dos traballadores empeoraron, reducíronse a frecuencia das rutas, reduciuse a calidade do servizo. E volvolles a recordar de que para min o principal culpable é o señor Feijóo, que era no que aquel momento estaba a cargo desa Sociedade Estatal de Correos. A partir de aí, como decía, comezou o desastre, privatizáronse esos servizos públicos e sempre a costa dos mesmos, que son os traballadores e os veciños, que ao final somos os que os sufrimos. Reducíronse os percorridos, suprimíronse as oficinas auxiliares e incluso todo isto conclúe na perda dun servizo que está moi arraigado no medio rural e perdeuse tamén esa labor social que tradicionalmente viña facendo Correos. Menos mal, como dixo ese encha a boca sempre o señor Feijóo de dicir que iba a ser a legislatura do rural. Se ademais a isto lle subamos que vostedes se pasan por o arco do triunfo a Lei 43/2010, na que de alguna maneira fai obrigatorio ese reparto diario de luns a venres, pois a verdade é que todo isto sumado pon de manifesto ese abandono que están facendo unha vez máis dun servizo importante para unha provincia como esta, de Lugo, sobre todo por ese arraigo que ten no rural. Como tamén lles dixen en moitas ocasións, os servizos públicos non poden mirarse en termos de rendemento económico, ningunha visión mercantilista, que é a que habitualmente fan vostedes. Creo que me entenden perfectamente, non? Dende logo, esa función pública que está a facer
o Servicio de Correos de cohesión territorial que fixo no seu día, especialmente no que atingue o rural, está completamente abandonada. Por eso, en definitiva, traemos de novo o Pleno esta moción reiterando algúns dos acordos, pero desgraciadamente xumándolle xa algúns desos anos. Por eso, dende o Goberno provincial, cumpre recordar e exixir de novo a Sociedade Estatal de Correos a restitución dos servizos existentes nos diferentes concellos da provincia afectados anteriores á implementación das medidas de recortes dos anos 13, 14, 15, 16 e da agora 17 tamén, e, sobre todo, tamén incorporar esa moción e instar o Goberno do Estado para que nos orzamentos do ano 2018 incremente esa partida orzamentaria prevista destinada a correos e telégrafos para poder desenvolver de maneira eficaz o servizo. En primeira instancia, nada máis. Ben, como ben se dixo, esta moción xa é a terceira vez que ven desde o ano 2015. Eu recordo que no 2015 fora defendida por daquela compañeiro Mario Outeiro e despois se trouxo a través do Partido Socialista tamén no ano 2016, traixo outra vez no 2017. Lóxicamente que vamos a anunciar o voto favorable a esa proposta e repetiríame se seguirá insistindo pois nas afirmacións verdadeiras que fixo o portavoz do Partido Socialista. Esta moción que se titula Moción do Grupo Provincial Socialista contra o desmantelamento do Servizo de Correos na provincia de Lugo é unha palabra pois bastante repetitiva, o de desmantelamento, claro. É que cada vez que falamos de servicios públicos e falamos de Partido Popular aparece a palabra desmantelar polo medio. É unha cousa que sabe facer moi ben o Partido Popular, conxugar o verbo desmantelar cos servizos públicos. Efectivamente, falouse da sanidade, da atención primaria, xa trouxemos aquí moitísimas iniciativas, os médicos, personal facultativo que se están perdendo en moitísimos centros de saúde, en correos, pois efectivamente, xa desde que deixou de ser unha entidade dependente exclusivamente do Estado. Curiosamente, hai casi 15 anos, cando o señor Feijóo pois estuvo ao frente de Correos, xa que, curiosamente, cada cousa que toca o señor Feijóo é algo que se privatiza e mérmase o servicio, e mérmanse as condicións laborais dos traballadores dese servicio. Ese é o ADN do Partido Popular e o ADN do señor Feijóo. Podíamos facer aquí unha retaíla de servizos que se están perdendo nos últimos anos e que se están dando en malísimas condicións, máis aló do da sanidade, na atención primaria, na atención hospitalaria, en correos, no transporte público, con 9 traballadores da comarca da Mariña tirados na rúa desde o 8 de agosto, despois dese boísimo plan de transporte público que fixo o Partido Popular e que anuncia o señor Balseiro todos os días, recorrendo incluso como fixo en días pasados, sin a máis mínima vergoña, pois con unha empresa adxudicataria dese servicio, curiosamente, a empresa que deixa os traballadores na rúa cos parabéns da Xunta. Podíamos falar de moitísimos máis servicios. O Partido Popular vai seguir, me parece, conxugando o verbo desmantelar cos servicios públicos. Nada máis nesta primeira intervención, pois anunciar, lóxicamente, o voto favorable a esa moción que, xa digo, é repetitiva. Trouxose no 2015, no 2016 e no 2017. E incidir na importancia que ten o servicio de correos, sobre todo no rural. Dito así, en certo modo de brincadeira, moitas veces o contacto de moitas persoas maiores que viven no noso rural son o carteiro e o panadeiro, ou seña que, efectivamente, tamén fan unha función social vertebradora. E os que vivimos no rural, pois sabemos o que se perdeu nos últimos anos, os servizos que se perderon nos últimos anos. No meu concello, o Concello de Barreiros, un concello turístico, pois non se cubren as baixas. O carteiro acaba ás 3 da tarde e, se ten vontade, porque é un traballador que está moi por encima dos seus dirixentes, pois a mellor se queda hasta as 5 ou hasta as 6 repartindo e sin cobrar, en moitos casos. E se non, pois quedan amoreadas as cartas e os paquetes ali na oficina de correos. Poño de exemplo o meu concello, pero hai moitísimos máis concellos nesa situación. Por lo tanto, como dixen, anunciar o voto favorable á moción.
6 minutos o portavoz do Partido Popular. Sí, bons días a todos. Bueno, en primeiro lugar, decir que, que nos sorprende o largo que se lle fai o ano ao Partido Socialista nesta institución, porque é realmente sorpresivo que cheguemos ao último pleno do ano, un pleno importante, no que además veñen de aprobarse os orzamentos, e que realmente, cun goberno que tivese ideas para esta provincia, que tivese solucións, se supón que se plantexaría algunha iniciativa de cara ao ano 2018 pois importante, ou que fose incluso unha bandeira para este goberno. Sen embargo, lexos deso, o que nos atopamos é cunha moción que xa foi aprobada 2 veces por esta institución. 2 veces. Un ano 15, outra no ano 16. Claro, o que parece que cando se fai a orde do día se dice que cada grupo provincial ten que presentar unha moción ao Partido Socialista, como non ten ideas, pois tira de mocións que xa ten presentadas e simplemente a reitera. Non vamos a ser nós os que neguemos a importancia que ten o servicio postal, o servicio de correos nesta provincia, unha provincia avellentada, unha provincia rural, na que todos que aquí estamos somos representantes de concellos pequenos e de concellos rurais. Pero tampouco é menos certo que o servicio postal e o servicio de correos o que o señor representante do Bloque Nacionalista Galego antes falaba foi mudando. Non simplemente basta cunha visión folclórica do carteiro, senón que hai que actualizar o que é unha empresa pública os servicios actuais e as tecnoloxías actuales. Por lo tanto, e xa que estamos falando dunha institución, dunha empresa pública que ademais consume diñeiro público, é lóxico que se pida eficiencia neste servicio e que se adapte pois ás propias condicións que o mesmo ten. Decía o voceiro do Partido Popular no pleno o que se fixo referencia no pleno do ano 16, decía: miren, o que non pode ser, como vostedes nunca traen unha proposta de goberno para os plenos, é que para armar unha orden do día volvan a tirar de mocións xa presentadas e volvan a presentar as mesmas, antes presentadas por o BNG e agora presentadas polo Partido Socialista. Traigo esta colación porque rizan o rizo e facendo bon aquilo que non hai 2 sin 3 volven a traer unha nova proposta reiterando o mismo e sin analizar nada. Por outra parte, chea de contradicións que analizaremos na segunda intervención. En todo caso, o que sí que creemos é que, lóxicamente, este goberno non ten nada que aportar desta provincia, porque, claro, a última moción do ano, sexa unha reiterada por terceira vez, significará que o goberno cree que a rede de carreteras provinciales de Lugo, que está moi ben, que as residencias de maiores competencia destas residencias están cheas de usuarios e funcionando a pleno rendemento, ou ao mellor pensan que os polígonos industriales desta provincia están cheos de empresas traballando. Pois nada deso é certo. Sin embargo, vostedes, en vez de atender as súas competencias e facer propostas en positivo de cara ao ano 18, o que fan é intentar rematar o ano pola porta de atrás con unha iniciativa reiterada, repetitiva, e que simplemente ven a traducir o que é unha falta de ideas e unha falta de xestión en ir tirando, en ir repetindo o que xa se dixo. 3 minutos o voceiro do Goberno. Bueno, volvo a repetir o que tamén por 3 veces creo que lle dixen, sei que a vostede lle tocan as causas imposibles, non? E tamén digo unha cousa, non traten de, porque o que vexo que argumentos hai bastante poucos, non traten de ocultar o que está facendo o Goberno do Partido Popular cos orzamentos xerais do Estado. A realidade é que hai un recorte nos orzamentos do ano 2018 para o servizo de correos de 60 millóns de euros. Iso, claro, ten unha importancia relevante, unha relevancia significativa a ter en conta a hora de analizar cales son as consecuencias en detrimento da calidade dos servicios, sobre todo tamén dos traballadores e, ao final, os veciños. Estaba falando vostede de que unha sociedade como a de Correos, como empresa pública, ten que adaptarse, claro que sí, pero vostedes están bloqueando o plan estratégico que a propia sociedade ten aprobado. Eso permitiría diversificar o servicio e atender ao mellor outras posibles vías de viabilidade económica para a propia
propia entidade. Digo, porque eu creo que vostede di que isto non é importante para a provincia, pero eu entendo que sí, porque na provincia estánse a perder preto de 40 postos de traballos, estánse a acumular as tarefas do persoal restante, o que non se cubre, pois cargámoslle o morto o resto de traballadores que están a traballar máis do debido. Tampouco se contrata personal temporal para asumir as vacacións dos traballadores. Ao final, vexo que tamén preto de 30 liñas de reparto foron suprimidas. Se isto lle sumamos que moitas das oficinas auxiliares están pechadas ou teñen uns horarios intempestivos ou ridículos, pois ao final o que obriga aos nosos veciños a ir ás oficinas principais, creo que é un problema importante, creo que é un problema desta provincia que afecta directamente esta provincia. Co cal non tiren balos fora e espero que desta volta non busquen excusas para non ter que apoialas. Dende logo, creo que os argumentos son bastante frouxos e, dende logo, creo que é un servicio público imprescindible para a nosa provincia por esa función social e de cohesión territorial que leva desenvolvendo durante tantos anos. E volvo a lembrar que xa sei que vostedes son partidarios da privatización dos servicios públicos, do carácter mercantilista dunha entidade como a Sociedade de Correos, pero permitan, a través do desbloqueo dese plan estratégico, que se diversifique a entidade, aposten e introduzcan nesos orzamentos os 60 millóns de euros que vostedes quitaron, que ao final vai repercutir directamente nos traballadores. Estou seguro como se verán os seus froitos tamén incluso nesta provincia. 3 minutos, Obenega. Nada, simplemente para recalcar o noso voto favorable, é un pequeno dato. Tamén dicía, no debate aquel do ano 16, dicía o portavoz do Partido Popular que intervira, que naquele caso era Armesto, que dicía, claro, os concellos foron sufrindo mermas de poboación constantes e, polo tanto, o servicio tense que ir adaptando a estas circunstancias. Non é así, hai que invertilo, senón é imposible. Ou seña, é a pescadilla que se morde a cola, non? Claro, como hai pouca xente, pois non damos servicios. E non vai haber xente porque tampouco hai servicios. Iso é o que nós, desde o Bloque Nacionalista Galego, intentamos explicarlles moitas veces. Pero é moi gráfico, está recollido así na acta, dice usted, señor Armesto. Perdone que usted non está ahora intervindo, pero estaba recollido na acta. Os concellos foron sufrindo mermas de poboación constantes e, polo tanto, o servicio tense que ir adaptando a esas circunstancias. Non, haberá o que facer ao revés, e é o que non queren facer. 3 minutos, o vocero do Partido Popular. Sí, bueno, quizá non me expliquei ben. Para nós sí que é un servicio importante. Claro que é moi importante para esta provincia. Eso non se pon en dúbida. De feito, nos vámonos a abster precisamente porque consideramos un servicio importante. Pero esta moción está absolutamente reiterada, repetitiva, froito desa falta de ideas, e o que é peor, está desenfocada. E sí que lle vou a dar argumentos. En primeiro lugar, vostedes insisten no tema orzamentario dos presupostos do 2018 cando non está aí o problema. Porque nin siquiera a partida orzamentaria inicial para o servicio postal é vinculante. O servicio postal é un dereito permanente e integral no territorio. Por lo tanto, o servicio postal tense que dar con criterios de eficacia e con criterios de calidade, con independencia do que este orzamentado, porque cando se faga a liquidación do cumprimento dese servicio, se sale a deber, hai que implementar esa partida orzamentaria. E ao revés, que non é o caso, se sobrara, pois habría que retraer. Polo tanto, non está nos orzamentos, está no plan de execución, que lóxicamente é o que deberan vostedes instar e que non o fan. Insisten nos orzamentos para sacar a matraca do desmantelamento, pero mire, onde está é o plan. Por outra parte, vostedes sabrán onde se debaten os presupostos xerais do Estado. Debátense nas Cortes Españolas, que é unha partida do Ministerio de Fomento. O Partido Socialista agardamos que colabore cos orzamentos do Estado, que faga esa emenda e que en positivo axude a sacar uns orzamentos do Estado que non dependen do Goberno, dependen do Parlamento. Moito nos temos que unha vez máis o Partido Socialista non vai facer eso, porque non lle importa nada os problemas nin de España nin da provincia de Lugo. Que lle importa votar en contra e boicotear a proposta de orzamentos que presentará o Goberno, porque nin siquiera estamos nunha legislatura cunha maioría absoluta que o Goberno pode implementar as partidas orzamentarias que queira. Fagan o seu traballo, falen cos seus compañeiros de Madrid, digan que presenten esta emenda aos orzamentos e que apoyen unha negociación para sacar adiante uns orzamentos que non son competencia do Partido Popular, son competencia de todos. Por lo tanto, en vez de estar aquí reiterando mocións que fan para sustituir a súa incapacidade para presentar novos proxectos para esta provincia, falen cos seus compañeiros e colaboren a eses orzamentos que teñen tanta responsabilidade como o Partido Popular.
e máis nesta legislatura. Fagan o que teñen que facer, entón, ao mellor, damos entre todos, pois, mellorar o que é un servicio que é universal, que é integral e que ten que darse. Unha vez que pero, lóxicamente, tamén cuns criterios de eficiencia e adaptados aos tempos. Co diñeiro é público e non sobra. Hai moitas necesidades. É lóxico que se fagan criterios para que sea xa un servicio que funcione e, dentro deso, pois, con menos gasto posible público. Eso é absolutamente indubitado, e que non nos recoñeza é porque non está na situación real que vivimos. Un minuto para rematar o voceiro do Goberno. Sabe precisamente por que decimos e instamos a que eso se teña en conta nos orzamentos, porque sabemos perfectamente que no plan non é vinculante. Todo o que non sea vinculante vindo do PP, asegurado hai moi pouco. Unha vez máis, a táctica da avestruz. Agochamos a cabeza e imos tirando para diante a ver que pasa. Pero, mire, todo aquilo do que habitualmente fuximos sen resolver repítese. Neste caso, agudízase, insisto, e hai un problema bastante importante. Vostedes están matando a Correos como están matando os servizos públicos nesta provincia porque vostedes simplemente queren. É incomprensible que un partido político consinta esa desaparición das rutas básicas no rural desta provincia, que sexa cómplice da desaparición dos postos de traballo como está a ser o Partido Popular neste caso. Ademais, sumado á precarización dos poucos que van quedando. Ainda que vindo de vostedes, sinceramente, non me extraña nada. Pasamos logo á votación. Votos a favor da moción. Abstencións? Contra nada. Queda aprobada a moción. Octavo punto. Octavo, moción do Grupo Provincial do NG para garantir a asistencia solidaria do Hospital Veterinario Rof Codina ás entidades protectoras do país. 6 minutos o voceiro do BNG. Bueno, advertir antes de empezar que esta é unha proposta que non é orixinal do grupo do BNG, senón que trasladámola íntegramente según elaborou os colectivos de animalistas, os colectivos de defensa dos animais, que nos pediron se podíamos traela a este pleno. Pareceu-nos que era unha idea interesante e así o traemos. De feito, voume limitar exclusivamente a lela, porque, repito, que foi redactada incluso por eles. Non lle cambiamos nin unha coma. Cuestión, e fago un pequeno paréntesis, que ao mellor nos ten que levar, dentro do BNG intentaremoslo, se é posible, en termos legales, de elaborar un regulamento ou unha norma que nos leve a poder a que poidan participar en casos como estes os propios colectivos sociais para defender unha proposta igual que existe en moitos concellos. Penso que sería posible facelo tamén nesta institución e nese sentido intentaremos no ano 2018 consensuar con os demais grupos un regulamento que permite ese tipo de actos. Dito eso, paso a ler a moción dos colectivos animalistas de Lugo. Moción para garantir a asistencia solidaria do Hospital Veterinario Rof Codina ás entidades protectoras do país. Exposición de motivos. O repetido lema do ultraliberalismo sobre a racionalización de servicios públicos chega tamén aos centros veterinarios dependentes dos fondos da Xunta de Galiza e de outras administracións, como neste caso desta Diputación, onde o Hospital Veterinario Rof Codina, xestionado por unha fundación onde as institucións públicas teñen un importante peso, chegou a anunciar a reducción das actuacións que presta a Protectora de Lugo alegando os custes crecentes destas intervencións, mais esquecendo que a prestación de servicios asistenciais nestas instalacións reporta uns ingresos superiores aos 700.000 euros por ano. Resulta inconcebible que a xerencia dun centro público actúe como se os subsidios que perciben son engadidos a unha conta de ingresos cando entre as súas atribucións se encadra a formación e a promoción do coñecemento e o traballo por unha atención veterinaria máis xusta e equitativa, tendo en conta agravios comparativos como o pago do 21% que se incrementa do IBE da atención veterinaria a pesar de considerarse como unha atención sanitaria. A actuación da xerencia tamén semella amosar unha intervención unilateral, lonxe de comunicar a mesma ao padroado, órgano de representación, xestión e dirección da Fundación Rof Codina e do Hospital Veterinario, evidenciando unha capacidade de obra superior a que lle correspondería e presupoñendo que baixo criterios economicistas dunha entidade que ten previsto ingresar máis de 1,2 millóns de euros no vindeiro ano, resulta que os servizos solidarios
a unha entidade local son gravosos para as contas xerais da Fundación. Non hai que esquecer que a Diputación de Lugo vai a chegar, segundo previsións das propias contas da Fundación, unha cantidade superior aos 277.000 euros ata o ano 2019, un montante que debería facernos reflexionar sobre o destino real dos cartos, se son para pagar o soldo de banqueiro do actual xerente ou realmente teñen un impacto positivo na nosa provincia e contribuyen coa impagable labor que a protectora de Lugo desenvolve en moitos concellos lucenses, rescatando, rehabilitando e posibilitando a adopción de cans e gatos que sufriron procesos de abandono e, en non poucos casos, auténticos casos de sadismo e crueldade. Esta iniciativa parte tamén das inquedanzas do movimento animalista galego que critican que o único hospital veterinario público do noso país vai a pechar as portas ás organizacións que non teñen medios nin axudas suficientes para desenvolver un catálogo moi amplo de actuacións, dende operacións complexas hasta probas diagnósticas coas que ofrecer unha mellor vida e benestar a animais salvados da irresponsabilidade e do maltrato. Por todo exposto, con anterioridade, o Grupo do Bloque Nacionalista Galego na Diputación de Lugo, facéndose eco das demandas dos movimentos sociais que traballan no benestar e na protección dos animais, en nome deles somete a debate e aprobación polo Pleno desta Diputación de Lugo esta moción, propoñendo a adopción dos seguintes acordos. 1. Instar a Xunta a garantir que a atención solidaria do Hospital Veterinario Rafa Codina inclúa servizos solidarios ás entidades protectoras galegas, fomentando un auténtico servizo público e contribuindo na recuperación de animais que sufriron contextos de abandono e ou maltrato. 2. Instar a Diputación de Lugo que vixíe o cumprimento da atención veterinaria solidaria a través da súa presenza no padroado na Fundación Rafa Codina e das auditorías que sexen precisas a través dos departamentos correspondentes da propia Diputación. En Lugo, 18 de decembro de 2017. Ben, eu facía unha proposta neste sentido, non sei se deixar sobre a mesa é o adecuado, sino manter unha conversa con as partes implicadas a ver cal é o problema real, porque eu creo que se pode solucionar e polas conversas que mantiven con algo desas partes, pois creo que non existe tanto problema como parecer saliu na prensa, non? Entón, eu propoñería iso, pois deixarlo un pouco sobre a mesa e ter unha xuntanza con eles para aclarar ben o tema. Sí, bos días, señor presidente, señoras e señores deputados. Ben, en principio estamos de acordo a deixarlo en riba da mesa, pero e si me aledo un pouco de que se corrixa o erro e a irresponsabilidade política que supón traer esta moción hoxe a esta institución e ao mesmo tempo, pois, o intento de politizar unha institución tan importante para a nosa provincia e que actuou e actúa de forma modélica e impecable durante moitos anos, como son a Facultade Veterinaria, o Hospital Veterinario e a Fundación Rafa Codina. Así que alédome deso e espero non ter que volver a debatir unha moción deste tipo nesta institución. Eu asumo que o que está propoñendo é que quede encima da mesa e manter unha reunión ca protectora e ca Fundación Rafa Codina ou con quen corresponda para intentar ver que problemas hai e solucionalos. Como, lóxicamente, o obxectivo é solucionar un problema, parecenos ben deixalo encima da mesa e as pensas de que iso teña solución. Eu o que non comparto é o posicionamento do señor Ulla, porque, vamos, unha institución que recibe moito dinheiro desta institución, calquer debate que estudie e analice como se destina ese diñeiro, pareceme cando menos e calquer cousa menos irresponsable. Calquer cousa menos irresponsable. É moito diñeiro que pon a Diputación e pareceme ben xuntarse cas partes e aclaralo e intentar sacar unha solución. Aquí o obxectivo é sacar unha solución. Ese é o obxectivo final, o cal pareceme ben. Agora ben, se non é o caso, pois seguiremos neste camiño. De feito, algo parecido vai se levar tamén ao Parlamento, porque a Xunta está moi implicada nesto, co cal me parece que o problema ten que ter unha solución. Pero esperamos, deixámoslo así. Eu incluso, se se fai unha xuntanza dese tipo, hasta casi pediría que estuveramos os tres grupos políticos na xuntanza para que non quedara lugar a dúbidas do que se fala tanto ca protectora como co... Sí, non habría problema ningún, porque tamén no padroado estamos todos e tampouco non creo que teña un tema máis importante que solamente resolver o problema. Exactamente, a espera do resultado desa xuntanza e logo xa veremos. Sí, por alusións... Non añada máis leña ao lume. Non é cuestión de añadir nada, só decir que calquera decisión que se tome canto ao funcionamento ou queixa que se poida producir donde se debe resolver no padroado.
Quero dicir que o señor Ferreiro creo que asistiu xa tamén como representante do BNG no padroado, creo que nunca expresou ningunha opinión ali, ni ningunha queixa, nunca houbo ningunha queixa por parte de todas as institucións que forman parte do padroado e as persoas que ali asisten, eu creo que nunca se tratou ningún tema, se tratou de politizar e as decisións que se tomaron foron sempre por unanimidade, nunca houbo ningún tipo de queixa, funcionou de forma modélica, está a funcionar, eu creo que é poñer o carro antes cos bois, porque de momento está funcionando perfectamente e así o reflite que non haxa ninguna queixa e os servicios que está prestando durante todo este ano 2017 o hospital e a Fundación de axuda a todas as protectoras e a todos os colectivos sociais que traballan a prol do benestar animal e en contra do abandono desos animais. Bueno, creo que tomamos a decisión de deixarlo sobre a mesa e manter unha conversa con as dos partes. Noveno punto. Noveno, moción do Grupo Provincial Popular para que o Goberno Provincial execute os acordos aprobados polo Pleno. O voceiro do Partido Popular. Gracias, presidente. Bueno, estamos rematando o ano, eu creo que nun ambiente navideño, que nos recordaba o presidente, e eu creo que é o momento de facer balance, de alguna maneira, deste último ano, pero tamén dos 2 anos e medio que se estuvo a traballar nesta corporación. Nos presentamos unha moción co que vimos a reivindicar, eu creo que é unha cousa de pura lógica, e é que aqueles acordos que os grupos políticos traemos a esta Cámara e se aproban por maioría absoluta e unha gran parte por unanimidade, por logo o Goberno faga o que ten que facer e o presidente ten que ser garante deso e se executen eses acordos. O que vemos é que pasa todo o contrario. Estamos a final de ano, un pleno importante, aprobamos os presupostos, pero vemos que aquelas iniciativas que se foron levando ao longo deste período, pois moitas delas se cumpriron moi parcialmente, sesgadamente, digamos que para poder decir que algo se fixo. Eu lembrome que si da primeira moción que se aprobou por parte deste grupo aquí era o arranxo da estrada de Monforte a Currelos, unha das estradas provinciales en palabras do daquelas delegado de obras máis longa da provincia, bueno, pois se fixo unha dotación de 13.000 euros e cumplimos con que xa está cumplida. Pero certo é que, sacando inda esas que se pudera entender que se fixo pois un cumprimento parcial ou moi sesgado, hai, a día de hoxe, 13 mocións que aprobou este grupo. Por suposto, hai outras mocións que presentou o BNG, que presentou naquel momento o diputado nun escrito hoxe vicepresidente, que nada delas sabemos e, por lo tanto, eu creo que é o momento de facer balance. Eu creo que ningún veciño entende que o que nunha corporación se aproba e se aproba, ademais, por unanimidade, logo non se execute. A xente, cando ven e ve un pleno e ve que nos poñemos de acordo en aras de sacar un proxecto adiante e logo non se ejecuta, pois a verdade é que non o entende. É pura lógica democrática. Por lo tanto, eu creo que traemos unha moción que é ben simple, que é recoller todo o que fixemos durante estes 15 meses. O Partido Popular presentou máis de 52 mocións, propostas sempre moi sensatas, sempre moi consensuadas, propostas sempre no ánimo de que esta Diputación cumplira as súas obligacións e poder aportarlle algunha solución a algunha parte ou a totalidade da provincia. A día hoxe vemos que un tema que está aí reincidente desde o principio, donde había acordo entre todos os grupos, que era a modificación do reglamento orgánico, a modificación das ordenanzas fiscais que tanto daño lle fan aos concellos e que as aprobamos en 2 ocasións por eses equipamentos, esas ocupacións nas vías, as rutas fluviais da Ribeira Sacra que despois de aprobalas e reaprobalas e dicir falamos dun plan de empleo, falamos de mellorar e o que facemos é por despedir a xente que está nos catamaráns en outubro cando preveíamos facelo hasta diciembre.
O mismo podemos falar cun tema que sí que nos preocupa moito a provincia, que é a tutela dos animais domésticos. Tomamos unhas iniciativas, leváronse unhas mocións, aprobáronse, dicir, nós non só fixemos a través de mocións, sino que cada vez que podemos, a través de preguntas ou rogos, instamos ao Goberno a que nos diga cal é o estado, e a día de hoxe nada sabemos, e cando acabamos de aprobar un presuposto que nos dice por onde van as intencións de inversións do Goberno para o ano 18, pois tampouco nos aclaran cal é ese futuro, cando os concellos realmente sí que temos ese problema cos animais. Podemos falar de que se pediu e se aprobou por unanimidade que se creara nos presupostos do 18 unha línea estratégica de subvencións para aqueles concellos que tiñan escolas de música, porque entendíamos que era, de alguna maneira, un servicio comarcal que tiña que sufragar un concello solo, pero que lle estaba dando a unha serie de concellos limítrofes ese servicio. Moitos concellos que opinábamos que sí que era necesario e importante poder ter desfibriladores e que, ademais, tiñamos iniciativas para que en zonas deportivas poder comprar algún, pois paralizamos eso porque aquí se aprobou e, como todo o mundo entende, cando nunha corporación se aproba algo, é unha cuestión democrática de maiorías. Se a maioría decide, pero máis se decide a unanimidade, entendes que eso se vai dar. 2 anos despois non sabemos, nin nos concellos recibimos ninguna notificación, como podemos falar das marquesinas, que tamén se aprobou aquí, que o presidente empeñou a súa palabra e nos dixo que sí, que xa estaban no tema, que se estaba resolvendo, que pronto estaríamos. Nós, en definitiva, presentamos unha moción moi simple, que creo que todos os diputados se entenden, e que é imposible votar en contra. É dicir, que aqueles acordos que foron tomados democráticamente, nunha institución democrática, se cumplan. E se os acordos se cumplen, o que non podemos estar é a piques de entrar na recta final da legislatura e eses acordos nin estar cumplidos, nin estar en aras, nin darse unha explicación. Fai ahora mesmo un ano aprobamos unha moción donde, como xa vimos que ustedes non estaban cumplindo con este mandato do Pleno, pediuse crear unha comisión para poder facer un seguimento, que nas comisións informativas se nos fose dando conta aos portavoces de en que estado estaba cada unha das mocións, se iban hacia o cumplimento, se non, e como estaban. É dicir, ustedes, ademais, presentou unha emenda, pois, de alguna maneira, mellorando aquela moción, donde, ademais de votarla a favor, nós aceptamos a emenda, pois, decía que, efectivamente, en 10 días, pois, constituir esas comisións, nos pedíamos que fora antes dos plenos, cando se dera conta dela, e usted pedía que fora no marco dunhas comisións. Pasou un ano e un mes, porque foi en noviembre do 16, e todavía esa comisión, que non ten coste, que simplemente é vontade do Goberno de dicir onde estamos, que queremos facer e por que algo non se pudo cumplir, pois está sin cumplir. Por lo tanto, nós o que facemos é rematar o ano e, de alguna maneira, mandándolle unha mensaxe aos veciños da provincia, que moitos deles se poden ver afectados por unha moción, que se aprobou aquí e que cree que con eso se iniciaron o problema, se iniciou a senda para resolver o seu problema, e que vexan que unha institución non fai caso omiso do que se aproba, non fai caso omiso do que aquí se pide. E, por tanto, a petición é ben sencilla, que se inicie dunha vez por todas, que se cree esa comisión, pero que se cumplan os acordos que aquí se aproban por maioría. É unha cuestión de democracia, é respetar esta institución, é respetar a democracia, é respetar as maiorías. Pois con ese ánimo constructivo de rematar o ano, pois empezar o ano 18 cumplindo cos acordos, o que facemos é eso, someter a votación, esperando con que, por un lado, contar co apoio unánime dos grupos, pero, por outro lado, contando con que o Goberno, máis alá de apoiar e non cumplir, empece a ejecutar os acordos. Moitas gracias. 6 minutos o vocero de BNG. Bueno, pois pensamos que ten razón o señor Armesto en moitas cousas do que di. É certo que houve moitas mocións, cada un, lóxicamente, fala das propostas que fixo, pero, igual que si houve propostas do Partido Popular que foron aprobadas, tamén foron aprobadas outras do BNG que non teñen ningún viso de ser executadas. Pero é que máis, nós, creo que temos dito moitas veces que non, estando na oposición, non pretendemos ser goberno, nin pretendemos decirlle ao goberno exactamente o que ten que facer. Pero xa só referíndonos a mocións que foron aprobadas, que eran propostas neste caso, e falo concretamente das propostas do BNG, co voto a favor do propio goberno, si parece un pouco extraño
que non se cumplan, porque aí non se está intentando dicir o que ten que facer desde fora, ou obligalo a facer algo que non queren facer, senón co voto favorable do goberno en moitos casos é certo que non se fixo, sería algo parecido a que hoxe aprobamos a execución dunhos orzamentos que leva consigo un plan único de 20 ou 20 e tantos millóns de euros e logo resulta que ao final eso non se executa, eso non se podría entender. Pois igual que eso, pois hai outra serie de aspectos que foron aprobados co visto bon do grupo que sustenta o goberno e que non se levaron a cabo, co cal eu sí creo que aí merece un cambio de postura, un cambio de actuación do goberno e que se poñan a executar ese tipo de cuestións. E máis, nós, pasa que, bueno, cando non ten a capacidade que ten, e ten os medios e o tempo que ten, pero, bueno, a nosa intención é, de feito, esas cuestións que a nós nos parecían moi importantes e que foron aprobadas aquí, moitas delas por unanimidade, ademais, pois, no caso de que non se executen, empezar a facer traballo político, por así dicir, con elas, e incluso, pois, bueno, dirixirnos aos interesados, aos posibles beneficiados dese tipo de posturas para explicarlle por que razón, por que motivo, estando aprobadas, non se levaron a cabo. En todo caso, pois, se remato, dicir que votamos a favor e solicitar encarecidamente ao goberno que cambie de postura e executen eses acordos. Eu creo que se deben executar todos, pero sobre todo aqueles onde eles mesmos votaron a favor non ten moito sentido que nos leven adiante. Seis minutos o voceo do goberno. Buenos días a todos. Moitísimas gracias, señor presidente. Falaba antes, cando se falaba de Correos, o que exercía de portavoz do Grupo Provincial Popular, da falta de imaginación ou de proposición do Partido Socialista por volver creer unha moción que xa se tiña debatido neste pleno en outras ocasións outra vez. Ben, pois, a verdade é que se volveu a creer porque non estaba cumplido ese desexo que xa ten trasladado tamén esta Cámara e que se ten debatido en outros lugares. É que esta moción do Partido Popular non dista moito desa falta de creatividade ou de incapacidade da que antes precisamente criticaban eles mesmos. Pero é moi a caída, porque así sirve tamén para que o goberno deamos conta de como están algunhas cousas e de como se fai alguna cousa en que estado están. A labor da oposición, que podemos centrala en tres vías, non? Que é a propositiva, que é a segunda de fiscalización e control. Esas dúas dánselle bastante ben ao PP, ben adornadas e ben acicaladas con importantes dosis de demagoxia, pero, dánselle bastante ben. A terceira, que sería a do seguimento, non se lle dá tan ben, porque se realmente fixesen seguimento do que está facendo a Deputación, en que estado se atopan moitas das cuestións ás que vostedes apelan, pois esta moción, dende logo, non a presentaría. Falan das rutas fluviais. Preocúpalles, pois, o funcionamento das rutas fluviais fora da tempada estival ou da tempada de máis afluencia, na que saben que por un lado está a afluencia, por outro lado está as horas de luz e, polo tanto, de navegabilidade dos nosos encoros, pero obvian decir que foi este goberno quen fixo posible, pese a vostedes, que este ano houbese polo menos a posibilidade de viaxar nos catamaráns da Ribeira Sacra hasta no verán, porque se por vostedes aquelo saben que quedaba sin abrir. Iso é o que fixo este goberno. Vostedes siguen debatindo aí outras cousas porque non saben como corrixir aquel importante erro. Falan da tutela de animais domésticos, onde en este pleno se lles explicou que era o que estaba facendo, que procedementos estaba seguindo, como se iba a territorializar, pois, por exemplo, no Concello de Sarria e todo máis. Saben que se está traballando en eso, pero saben que non é un servicio que se di aquí, vamos a implantalo e o día seguinte están funcionando as canceiras, está eso preparado para atender os animais e todo máis. Sábenno
perfectamente. O que pasa é que, bueno, tamén viñan a falar de número, presentaron 52 iniciativas, tantas como corresponden a 2 por pleno, tantas como corresponden a calquera dos outros grupos políticos da corporación. Non fixeron ningún esforzo especial para elo. Falan das escolas de música, cando saben que as escolas de música son sufragables con cargo ao plan único e nasqueles casos en que as escolas de música son xestionadas por unha asociación ou na que participan diferentes concellos, contaron no ano 2017 coa pertinente axuda excepcional e no ano 2018 figuran neses orzamentos que vostedes non votaron a favor con unha subvención nominativa para o seu financiamento e para a súa axuda. Falan dos desfibriladores e das marquesinas. Sabe vostede que houberan sido gastos perfectamente asumibles por calquera concello tamén con cargo ao plan único, que non significa que non se vayan a desenvolver, pero o dos desfibriladores non é un tema tan sinxelo como se pretende trasladar, que é comprar un desfibrilador e poñelo nunha parede. Non é un tema tan sinxelo. É verdade que a día de hoxe ainda non recibimos contestación a aquela proposta que se aprobaba tamén en esta corporación propoñéndolle á Xunta de Galicia que se fixese cargo da formación do persoal que puidese manexar os desfibriladores nos diferentes concellos. Con lo cal, tamén teñen algo vostedes que ver. Ojalá a súa preocupación, a súa insistencia sobre esta axuda, este auxilio ante un episodio coronario fose tan comprometido coa hemodinámica 24 horas no Hospital Universitario Lucus Augusti. Pero onde teñen a oportunidade de facelo, non van a facer precisamente aquilo que reclaman os demais. E voulle a falar de outros asuntos que di vostede na moción, que agora os obviou, como, por exemplo, o tema das piscinas. A piscina da Pastoriza fixéronse as probas de funcionamento, funciona perfectamente, co cal, pois, nas vindeiras semanas, en pouco tempo, se poderá aprobar, coñecendo tamén o estudo de costes, pois o modelo de xestión. Na de Monterroso, que había un problema de filtracións no vaso da propia piscina, solucionáronse, fixéronse as probas técnicas pertinentes, polo tanto, agora pódese facer ese estudo de costes e, polo tanto, pois tamén decidir o modelo de xestión pertinente. E agora vamos á parte máis importante, porque eu creo que é o que realmente lle preocupa a ustedes e non coincide co que lle preocupa aos veciños, que é a Comisión de Seguimento dos acordos do Pleno. Eu non lle oín a ningún veciño preguntar por esa comisión. É normal que a vostedes lles preocupe. Non sei se ten aí o acordo que adoptamos en aquel momento. Pois gustaríame que o lese e que diga se vostedes o cumpriron. Porque o acordo di que no plazo de 5 días cada grupo nomeará os seus representantes en dita comisión. O que eu sei, non están nomeando os representantes de todos os grupos políticos, co cal non se pode constituir a comisión. Eso é algo, pois, importante. Se non sabemos quen está na comisión, malamente se pode nomear esa comisión. E fala de outra cuestión, que é a modificación do reglamento orgánico, na que, en aquel momento, apelaban a esa modificación por unha situación política diferente a de cando se aprobara, situación que xa non volve a ser a mesma, que volve a ser diferente de aquela mesma, é unha cuestión moi importante. Gracias ao reglamento orgánico que temos actualmente, que non creo que sea unha prioridade de ningún veciño ou veciña desta provincia tampouco, permite aprobar orzamentos, investir en infraestructuras, investir en emprego, investir en moitísimas cousas, co cal eu non vexo que sea esa unha preocupación dos veciños. Pero é un tema que se pode abordar cando se considere. Co cal, francamente, pois, eu creo que podemos decir que se están cumplindo todos os acordos plenarios, que se están cumplindo todos os acordos plenarios. Outra cousa é que vostedes pois non nos teñan seguido con precisión ou non estén ao tanto de como se están facendo as cousas ou lles interese pois
traer a encima da mesa outros asuntos porque as súas preocupacións pois sean unha comisión de seguimento do pleno ou unha modificación do reglamento orgánico. Así que eu non sei se quere alguna explicación sobre algún asunto máis, pero isto é o que hai en canto á súa moción e ás súas queixas. En todas se está traballando, moitas en vías de materialización prácticamente inmediata, e non hai moito máis que decir. Outra cousa é que vostede o crea ou non, que evidentemente casi nunca crea en nada. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Bueno, eu aproveitando que usted fixo esta intervención, primeiro aproveitamos porque é a primeira intervención desde o Congreso por felicitalo por o seu nombramento, cuestión de que nos alegramos moito neste partido. Señor Santos, eu entendo que usted veña aquí e diga que todo está cumplido. Dice, en relación ca intervención do meu compañeiro José Antonio, que me pareceu magnífica, que falta de imaginación. A mí, mire, traer unha moción 3 veces de correos é unha falta de imaginación. Nos esta moción consensuámola, meditámola, preparámola, e creo que é o momento, cando é final de ano, cando se traen os presupostos da institución para o 2018, facer recuento e ver en que situación está a provincia. Ver como respetan ustedes este pleno e os acordos por maioría que, como lle recordou o portavoz do bloque, moitos deles, 19, además contaron co seu voto. E entón usted nos dice que isto está cumplido e ás mil maravillas. Home, non, mire, esta moción a trouxemos e sempre será acaecida porque o que vimos aquí a facer un control do goberno, a facer ver cales cumpliron e cales non. Por tanto, creo que nisto... Mire, nós temos aquí unha ficha que se fixo con moito traballo, moción por moción, inversións que houve nesa moción, estado onde está, e eu ya deixo agora. Non lle fai falta que sabe perfectamente usted como está. É dicir, aquí aprobouse unha ordenanza por 2 veces para eximir os concellos do pago dunha ordenanza que nos é moi gravosa e lesiva, non ten sentido que co plan único lle deamos por un lado e logo para facer obras de canalizacións, de alumbrados, de saneamentos e cobremos por outro. Iso como está? Xa tamén me dice que está tamén feito como todo. Usted ahora resolve todo co plan único. O plan único, claro, dicir, durante 8 anos non creían nel, impúxose e tuveron que aprobar e agora, como xa lle parece que nos dá bastante aos concellos, pois as escolas de música, o plan único, non, mire, as escolas de música aquí trouxos unha proposta que se votou por unanimidade, donde se decía que as escolas de música en que estén implantadas nun determinado concello danlle cobertura a alumnos de concellos contiguos e, por tanto, debería haber unha línea específica de subvención fora do plan único. Ese é o caso que lle fan ustedes aquí ás mocións, é dicir, o plan único. E, por tanto, neso podemos estar. Usted convira aquí a despachar a súa moción a súa maneira con esa matraca que nos repite la Xunta e incumple. Olvídese da Xunta. A Xunta ten os seus órganos de controle, ten o seu Parlamento para controlalo. Estamos na Diputación de Lugo, hai unhos acordos tomados que a veciña, que a provincia espera que se cumplan, e non. Usted nos fala dunhas piscinas de Monterroso e unhas piscinas que se levan feitas pagando recibos de luz tremendamente moitos anos. Unhas piscinas que vimos nos decretos da Xunta de Goberno que adquiriron unhas bombas novas. O sea, ainda non se inauguraron, xa se estropearon as bombas e poñemos unhas bombas novas. Levamos 2 anos e medio desta legislatura que as piscinas terminadas e os nos dicen que as cousas non van tan rápido como se quere. Home, as cousas terán que ter un principio e un fin. Si quere, esperen un pouquinho máis, que xa volvemos nós e xa ordenamos isto todo. E logo remata cun tema que dice da proposta que se aprobou aquí de crear esa comisión que dice que os representantes, os partidos políticos tiñamos que nomear o noso representante en 5 días. Claro, pero en 5 días desde que se crea a comisión. E aquí hai 7 comisións, actas e secretaría nos notifica aos partidos, oiga, creándose a Comisión de Régimen Interior, díganos quen é o seu representante. O sea, que quere que queremos nós mandemos o representante a unha comisión que non existe? Cree o que lle dice a moción. Usted me dice xa tiña aquí, teña, usted ten a lea. E entón usted me dice, crea a comisión, e entón usted pide a noso representante. Que non se preocupe, que nós non temos problema como Partido Socialista. Temos moi claro que é o noso representante. Ustedes ao mellor o teñen que debatir. Pero usted entenderá que nós non vamos a nomear un representante a unha comisión que nin está creada nin existe. Lea, xa que me mandaba a ler, e dirá, diga ao Departamento de Actas, cando usted convoque ou que teña a posibilidade de facelo, esa comisión, e non se preocupe que usted o representante vai non ter en 24 horas. Por tanto, eu creo que é importante.
Pasa que ustedes non entenden, claro. Logo ven o Bloque, dice que os presupostos que son moi malos, que son regulares, que non son os seus presupostos, que non lles gustan, e lle dan o voto favorable. Mire, claro, se non sei que o Bloque na última sesión plenaria trae unha moción para que se condicione os paseos do Río Rato e todos votamos a favor e nos presupostos non se dedica ningún duro, iso é o que o Bloque entende que debe apoiar uns presupostos. Eu aquí remato moi fácil. Dicir, se usted é un demócrata que cree nas maiorías, que cree que esta corporación é soberana e aprobou por unanimidade moitos casos e por maioría outros, cumpla cos acordos. Fáganos unha ficha, convoques a comisión e díganos en que estado está cada un. O sea, resulta que agora tamén necesitamos 2 anos e medio para comprar uns desfibriladores. E a culpa é se a Xunta lle dá formación ou non. Oiga, mira, aí que aprobouse unha moción que, ademais, o presidente dixo que sí ou sí se cumplía, donde se nos iban dar eso e uns cursos de formación para os funcionarios nos concellos. E agora resulta que é a culpa da Xunta. Mire, estamos na Diputación. É unha moción acaecida porque estamos rematando o ano e é cando hai que dar conta do que se fixo ao longo do ano e volveremos a traer cuantas veces sea necesario. Pero, insisto, cumplan co seu deber, póñanse a traballar e non nos digan que unhas piscinas 2 anos e medio despois de estar terminadas hai que sustituir pezas. Falábame da piscina de Monterroso dunhas fugas. Pois mire, fixeron un arranxo, arreglaron esa piscina e a día de hoxe sigue tendo fugas de auga. Por lo tanto, implíquense no tema, póñanse a traballar, póñanse a gobernar e déanlle unha solución a esta provincia. Moitas gracias. 3 minutos o voceiro do BNG. Bueno, eu tampouco lle transmitín públicamente os parabéns ao señor Santos, fixen personalmente, eu si os transmito públicamente, e aparte, bueno, alégrome porque independentemente das disputas políticas que teñamos, creo que nos temos un aprecio persoal que trascende, neste caso, pois, as guerras políticas que tivemos e que teremos no futuro, non? E dicía agora o señor Armesto, o do Río Rato, que era unha das cuestións que me refería eu que xestionaremos que se cumpra, incluído, ou que terán que xestionalo os interesados en que se cumpra. A fin de contas, como dicimos sempre, somos portavoces da sociedade civil. Home, non creemos que, neste caso, iso tuvera que estar contemplado nos orzamentos. Hai partidas xenéricas máis que suficientes para facer este traballo sin que esteja ali posto tanto diñeiro para condicionar o paseo do río, bueno, Fervedoira sería neste caso, non? Pero si é un exemplo que ainda non houve tempo, pero que, en principio, digo que xa tiñamos falado, no propio mes de xaneiro preguntaremos que se fixo ao respecto sobre esa moción que se aprobou no seu momento. Empezaba dicindo das felicitacións para o señor Santos, porque si é certo que lle auguro moito tempo no mundo da política, porque si sabe, só por escaquear moi ben, era difícil, eu recoñezo que era difícil poder esquivar a crítica que estábamos a facer neste caso, tanto do Partido Popular como do BNG, e fixo con certa elegancia, por así decirlo. Agora, a realidade é a que é, non? Eu agora mesmo non tuve o tempo necesario para poder facer un repaso concreto de propostas que se aprobaron aquí e que están sin executar, pero viñan á cabeza, a parte desta do Río Rato, que non houve tempo para executala. Si houve tempo para facer algo sobre o tema do Caneiro de Santalla, que tamén se aprobou aquí, etc., e de que eu saiba non se fixo nada. Pero, bueno, hai outras cuestións que, por exemplo, unha que veo aquí 2 veces e que a min me preguntan moito por a miña profesión, que era o dos viaxes dos escolares á rede museística, por exemplo, que veu 2 veces a este pleno, creo que non ten nada que ver eso co plan único, que se aprobou, e que de que eu saiba, hasta o momento non se fixo nada. Ou, por exemplo, unha moción que nós accedemos a deixar encima da mesa. Por eso antes insistía na anterior en que deixamos encima da mesa, pero realmente que existe esa reunión, que era o de facer un proxecto, elaborar un proxecto para reformar, retocar, bueno, mellorar o que eran as cuestións de probas selectivas nesta casa e organismos anexos, non? Que de que saiba, hasta o momento non se fixo nada, cando o compromiso era que se fixera antes do verán, xa non me acordo de que ano, se era deste ano ou do anterior, xa non lembro moi ben. Quer dizer que hai casos concretos que sí se pode facer máis. Eu non quero, hoxe foi un pleno moi tranquilo, e incluso, bueno, que temos que salir optimistas, non? Do que vai a pasar no futuro, co cal eu deixaría en solicitarlle, de verdad, que fagan un esforzo por esas cuestións que son moi poucos cartos en algunhas ocasións e noutros ni siquiera teñen un custo económico, non? Que se executen, porque si é certo que non é moi elegante que cuestións que son aprobadas aquí, insisto, moitas por unanimidade, non se leven a cabo. O da Comisión de Seguimento,
Pareceme ben. Pero, bueno, xa se dice por aí, non? Cando queiras aparcar algo, crea unha comisión. É dicir, a comisión de seguimento, se non hai vontade de executar, non vai servir absolutamente para nada. É dicir, para perder máis tempo en máis reunións, bueno, en fin, en discusións bizantinas que non levan a ningún lado. Se se fai, pois perfecto, o BNG participará e diremos o que haxa que dicir aí. Pero, bueno, o importante é que haxa unha vontade real, neste caso do Goberno, de aquelas cousas que señan factibles e se aproben aquí, por leválas adiante e punto. 3 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. É que se teñen que aclarar. Vostedes hoxe veñen inspirados, porque primeiro a señora Candia quixo nos poñer mirando pa Cuenca. Despois tratounos a todos de extraterrestres, chegamos ao ultra, ao mundo, ao máis allá. E agora vostede felicítame cando outro día ela estaba preocupada. Entón eu non sei que é o que pasa no Partido Popular. Eu non sei que é o que pasa no Partido Popular. Eu realmente empatizaba con ela e tamén estaría preocupada. Eu hoxe poderíalles contestar algo tan clarificador como o que ten contestado o señor Niño, secretario de Infraestructuras do señor Rajoy no Ministerio de Fomento, a provincia de Lugo, cando lle preguntou polo AVE, e lle di os compromisos do Goberno estanlle nos orzamentos. Pois eso podía yo contestarle. Oxe, mire, todo isto está moi ben, pero os compromisos do Goberno están nos orzamentos. Claro, vostede non vota a favor dos orzamentos. Non votou o ano pasado e despois querían adueñarse do plan único. Por iso digo que hoxe eu estou un pouco preocupado, porque ao mellor hoxe tampouco apoiaron os orzamentos e dentro de un mes están dicindo vostedes que este investimento ou aquela actividade en algún concello é gracias a vostedes. Eso sí que é preocupante, porque eso preocupa os veciños tamén. Tamén nos preocupa outra cousa que me dixo que me olvidara da Xunta. Os veciños preocupa outra cousa, que é que a Xunta olvidou os veciños e veciñas de Lugo. A Xunta ten olvidada a provincia de Lugo. Mire canto traballo poden vostedes facer aí. Miren vostedes cantas asuntos, cantas mocións votaron aquí a favor que dependen de gobernos do Partido Popular que tamén podían conseguir que a súa organización política cumplise as ordenanzas. Evidentemente, haberá que desenvolvelas. E o que fala vostede tamén das axudas ás escolas de música, aprobáronse antes de aprobar o Plan Único da Deputación. Plan Único que nunca se ocultou e todos eran partícipes de que englobaba todas as axudas que se estaban dando con anterioridade aos concellos para diferentes actividades e así eles, en prol da súa autonomía local, poder distribuílas de acordo con os parámetros básicos, porque aquí faise política e a política deseña tamén liñas de atención e liñas estratégicas para a provincia de Lugo. Despois vostede pérdese, eu dixenlle que non vertían, que non había fugas, ou ao menos eso din os informes técnicos, na piscina de Monterroso. Despois vostede foi falando das caldeiras. Eu invito a que non lea só os títulos da Xunta de Goberno, senón que profundicen nos expedientes, que o mellor a explicación non é que se cambian porque se lle ocurre a ninguén. O mellor hai explicacións e que ata a vostede non lle resultan agradables completamente. Polo tanto, coñecendo a súa actitude, a verdade é que pensamos presentarlle unha emenda a esta moción dicíndolle recoñecer e felicitar o Goberno da Deputación polo importante esforzo que está facendo en cumplir os acordos do Pleno e desenvolver proxectos enriquecedores da provincia pese a esta oposición que estamos exercendo. Sabendo que eso non o iban a aceptar, vamos a votar a moción a favor porque estamos cumplindo os acordos do Pleno, señor Larmesto. Un minuto para rematar. Por muchísimas gracias, señor Santo. A verdade é que o Grupo Socialista a veces ten un portavoz que hasta parece simpático. Dice a señora Candia pono mirando pa Cuenca e usted fálame do señor Niño e ponose mirando usted pa Madrid. Non sei se é que ten os ollos clavados en Madrid e vamos perder un político da súa talla na provincia, cuestión que nos apenaría moito.
Eu, en cuyo caso, quero advertirlle ao señor presidente que o artículo 404 do Código Penal dice perfectamente o alcance que pode ter o incumprimento dos acordos plenarios e dos cuales usted é responsable. E dice ese artículo 404 que conleva penas de inhabilitación para cargo público. Eu o que lle veño... Bueno, usted teno aí, eu teño aquí, leo. É dicir, por tanto, eu o que lle pido é que sexamos sensatos, que rematemos o ano pensando que os acordos son para cumplir, que nós vamos estar vixiantes e que vamos a estar constantes reclamándos, que cando hai que algo se aproba por maioría entendemos que é bon para todos, e se é bon para todos non hai motivo para mirar para outro lado, por moito que o señor Álvaro Santos lle coste cumplilos. Por lo tanto, remato agradecéndolle o voto favorable, pedindo que ese voto favorable tamén vaya ao cumplimento favorable, porque senón non nos quedamos en nada, e desexándolles felices Navidades a todos os que están aquí e os que nos seguen. Moitas gracias. Ben, pois, batida, entendo que hai unanimidade. É o espírito navideño isto. É o espírito navideño. Seguinte punto. 10º, dar conta das resolucións da Presidencia correspondentes ao mes de novembro de 2017, do número 3.483 ao número 3.675. Seguinte. Se non hai, 12º, rogos e preguntas. Tampouco non hai... Teñen vostedes dúas preguntas en contestar do pleno anterior. Sí, as donas pasadas. Hai un rogo tamén do partido, perdón, hai un rogo do Benegado que damos conta de poñer, creo que, bandas rugosas na carretera de Correlos a Monforte. Estudiaremos o tema de Correlos, estudiaremos o tema. Neste tema, primeiro pides aglomerar e despois pides as bandas, pero, bueno, intentaremos estudiar o tema técnicamente e a ver que se lle pode dar a solución. E as preguntas do Partido Popular, unha... Unha pregunta do Partido Popular é: a excelentísima Diputación Provincial de Lugo vai a destinar a desistir ou a renunciar á tramitación dos proxectos de inicio de actividade en beneficio da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo, S.A. Vai contestar o voceiro. Moitas gracias, señor presidente. A Sociedade Urbanística Provincial de Lugo é un ente dependente da institución matriz, da Deputación Provincial de Lugo, polo cal non entendemos que incompatibilidade pode haber entre unha e a outra. A pregunta é moi clara, que seguramente se podría contestar xa na pasada sesión plenaria. Que entidade, o que está claro é que cada residencia non pode ter dúas entidades xestora, ou a xestiona a Deputación Provincial de Lugo ou a xestiona a Sociedade Provincial Lucense. En algunhas delas, incluso están pedido a xestión a nombre das dúas institucións. A pregunta é: vaise desistir algunhas das dúas institucións ou como vai a continuar a tramitación disto? De que eu saiba, o PIA non decide o modelo de xestión, co cal non se solicita o modelo de xestión. O modelo de xestión decídeo a Diputación Provincial de Lugo, que para algo é a titular do servicio e a titular dos bens. Insístolle, Suplusa é un ente dependente da Diputación Provincial de Lugo. O non sei eu cal é a necesidade desa pregunta que plantexan vostedes. Quizáis vostede ou alguén máis do Partido Popular si a saiba, pero o tempo o irá dicindo tamén. Agradezco a contestación, entendo que a xestión a vai levar a Deputación. Moitas gracias. A seguinte pregunta é, sobre todo, o convenio que se fixo co Concello de Sarria para o tema da Perrera. Pregunta se a dita instalación poderá dar servicio a concellos que non pertenecen á comarca de Sarria e como será a adhesión dos concellos ao dito servicio. Eso estáse traballando no convenio, en principio iba repartido por zonas da provincia, para cada... iba Monforte, creo, Sarria, e nese aspecto
cada zona terá, a Sarria terá unha zona na que poidan confluir todos os concellos. O modelo de adhesión está traballando no convenio todavía do Concello. Así que, se non hai nada máis, levantamos a sesión e desearlles boas festas a todos. E próspero año nuevo.